Ben, moi boa tarde. Imos dar comezo á convocatoria desta sesión ordinaria do xoves 23 de febreiro. A primeira parte, o primeiro punto de orde do día é a aprobación da acta 2023 do pleno da sesión ordinaria do 26 do 1 do 2023. Votos a favor da aprobación da acta. E pasaríamos a debater unha serie de mocións de diferentes grupos, comenzando pola moción do Grupo de Rianxo en Común relativa á construción de beiras rúas na estrada provincial 3301. Imos ir aprobando a urxencia e despois a presentación para o debate. Vale, entón, votos, bueno, se queres sucintamente, se non votos a favor da urxencia, ben, pasamos xa a debatela entón. Grazas, alcalde. Neste caso, a urxencia ben determinada tamén pola propia necesidade das actuacións que a continuación tratarei de xustificar porque as demandamos. A estrada DP 3301, da que é titular a Diputación da Coruña e que atravesa en sentido leste-oeste a parroquia de Leiro, une os principais núcleos desta parroquia, nomeadamente as aldeas de Meiquís, Rial e Rañó, onde está, por exemplo, a igrexa parroquial, o cemiterio e o Centro Cultural Vicente Vidal, cos núcleos de Abuín e Brión, onde está, como saben, a Escola Unitaria. Pois ben, a dita estrada conta con beirarrúas, cando menos nun dos seus laterais, entre os núcleos de Brión e Abuín, pero entre este último e Rañó, nun treito de pouco máis de 700 metros, a estrada carece de beirarrúas e apenas ten arsén, o cal resulta especialmente perigoso, tendo en conta que se trata dun treito con varias curvas e cun pronunciado desnivel. Non fai moito que se actuou nesta vía para mellorar o seu firme entre Isorna e Bexo, pero esta cuestión relativa ao tránsito peonil leva xa demasiados anos pendente de solución. Nós entendemos, como temos defendido en multitude de ocasións, que dende as institucións se debe favorecer o desplazamento a pé como beneficio para unha vida saudable, mas tamén como maneira de fuxir do uso abusivo dos coches e de outros vehículos contaminantes. Chama a atención que a propia Deputación acabe de executar agora mesmo unha actuación por case 290.000 euros noutra estrada da súa titularidade que atravesa o noso municipio, unha actuación non demasiado necesaria dentro do noso punto de vista e que non dea realizado outras como esta que hoxe demandamos. Igual se debe, por poñer un caso, a que nestes últimos anos o seu presidente non veu moito por Rianxo e non coñece ben cal é a situación. Últimamente semella que ven algo máis, pero semella que prefire o barco. En todo caso, polos motivos xa expostos, propoñemos o seguinte acordo: instar a Deputación da Coruña a dotar de beirarrúas a DP 3301 ao seu paso polo noso municipio. Nada máis e moitas grazas. Ten a palabra a voceira de Cidadáns. Estas beirarúas son algo moi necesario, sobre todo pola escasa visibilidade en certas zoas, co conseguinte perigo para os viandantes que por ali discorren. Eu vou votar a favor. Voceira do PSOE. Boa tarde a todos e a todas. É verdade que é importante que a xente podamos transitar a pé entre os núcleos de poboación que temos no noso concello. É importante ese tramo, de feito, nós xa o temos tamén reclamado diante da Diputación, sobre todo ese, eu non sei, Meiquiz creo que non linda con esa carretera, parece a mí. Entonces, creo que hai un pouco de, vostede fala de núcleos que dan a esa carretera, o núcleo de Meiquiz, a carretera de Meiquiz non é da Diputación que usada. Entonces, entendemos que falta ese tramo entre Abuín e Rañó, que é transitado de verdade, para xente que vai ás actividades que hai no Centro Cultural, á iglesia, ao cemiterio. Tamén falta outro tramo en Palleiro, que tamén nos parece importante. Incluso diríamos, ao mellor non en forma de aceras, pero sí de habilitar un sendeiro para que a xente podamos transitar en algúns zonas, non haxa que ir por encima da raia ou incluso
pola carretera mesma. E tamén queremos recordar que tamén, sendo de titularidade da Diputación, tamén outro tramo en Asados que falta é para que a xente transite con seguridade tamén, que sería da Marquesa a Bures. Nos estamos de acordo en solicitar ou seguir solicitando, porque dende o Concello xa se lles fixo chegar á Diputación todas esas intervencións que nos parecen importantes para acadar a seguridade e o tránsito a pé da xente. Nada máis. Voceira do Partido Popular. O Partido Popular tamén está a favor das beiras rúas e habería que tamén incluir melloras na señalización horizontal e vertical, alumeado público viario, execución de drenaxes. Tamén sería bo para o plan. Voceiro do BNG. Sí, bueno, nos compartimos a preocupación por dotar a este vial de beiras rúas. É un elemento de seguridade importante e é unha estrada utilizada, non? Con bastante con bastante uso peonil de xente que vai a pé. Tamén, como xa se dixo, a petición está a Deputación, a parte deste tramo, deberá estenderse a aqueles outros tramos que tamén son de importante uso peonil e que ahora mesmo non están dotadas. E tamén decir que, efectivamente, isto xa foi motivo de preocupación no Goberno, nos dous grupos, pero, bueno, en fin, as cousas van a modo e o que desexamos é que con esta moción pois se poda diligenciar, que a Deputación poda atender esta demanda. Nada máis, moitas gracias. Sí, entón, entendo que a moción quere sair adiante. A proposta é de engadir algún destes tramos que se fixeron. Si que quería comentar que en varias cartas remitidas tanto ao presidente da Deputación como ao concelleiro responsável de obras públicas e de viais da Deputación, teñense reclamado todas estas cousas que están na mesa e algunhas outras pendentes por parte da Deputación. Refírome ao proxecto de circunvalación que está estancado e que existía un proxecto por parte da Deputación que nunca quixo desenvolver. Refírome tamén ao amaño que se mencionou das sendas peonís como a de Burés, a tramo que agora afortunadamente se está rematando na actuación na estrada autonómica, pero faltaría outro tramo hasta o Seradal, se non me engano, desde Burés ao Seradal pola DP 7202, neste caso, que creo que tamén é importante. Referímonos antes a varias na 3301, como era o de Abuín Rañó, que compartimos co que vos expoñedes, o de Punta Palleiro a Rial, que tamén hai unhas cuantas casas que quedan fora unha vez remata, refírome onde está o restaurante ou o hotel ou o hostal Viana, hasta un poquinho máis alá. Temoslle reclamado tamén o remate dunha ponte en Quintáns, porque se chega por o marxen dereito en dirección Bexo e encontraste que baixa a Ceira, e para atravesar a ponte hai que meterse nunha curva. É dicir, que son algunhas actuacións que levamos tempo. E tamén, nos non rexeitamos que fagan eses amaños na DP 7202 entre Asados e Rianxo, pero sí que temos tamén reclamado unhas aceiras importantes entre o tanatorio e o cruce da Barraca, donde entendemos que ao longo de marzo, polo que nos decían, ían incluir algún tramo neste sentido, por parte da Deputación e no pleno de marzo. Entón veremos se inclúen esta subida desde o tanatorio hasta a zona da Barraca. É importante porque conleva tamén unha actuación sobre o que sería as cunetas ou a instalación dunha rede de pluviais que evitaría que unha das casas a carón do tanatorio, que está máis fonda, recibe moitas aguas,
tamén recollería a zona do entronque con Lustres, que tamén dá con bastante problemática, e quedarían resoltos, e vamos a agardar. Pero sí que nos gustaría, efectivamente, que na moción, que queremos que saia por unanimidade, se aprobe algunha destas sendas peonís na petición, como son este tramo Punta Palleiro a Rial, ou o cruce de Burés na DP 7202, cousa que lle pedimos aos que realizaron a actuación que poidan incluir estas actuacións aquí faladas. Hai algún problema pola vosa parte? Bueno, pois entón incluiríamos tamén as reclamacións da 7202, cruce de Burés, tramo Burés, eu xa non me atrevo a dicir a Marquesa, pero sí que Burés Seradal, polo menos hasta as últimas vivendas tal, non sabía o nome do lugar. E o tramo que falábamos, a Rañó, na DP 3301, que é o que está xa na moción, Punta Palleiro Rial, na esa mesma estrada, e se lles parece, tamén defendemos a construción dese cachiño de ponte sobre o río. Mais é unha zona pola que pasa tamén o río en Quintáns. Vale? Ponte de Quintáns. Sí. Vale. Entón, visto o que expresamos, votos a favor, queda aprobada por unanimidade. Despois, a seguinte sería a moción do Grupo Municipal de Rianxo en Común relativa á execución de melloras no Centro Cultural de Taragoña, a favor da urxencia. Pase xa a defender, entón. Grazas, alcalde. Como saben, a Escola de Cruzeiro ou a Escola Rosalía de Castro era originalmente un edificio dunha soa planta con cuberta a tella a 4 augas. A dita escola, promovida pola Sociedade de Instrucción Hijos de Tarapoña, foi inaugurada no 1929 e anos despois o edificio foi obxecto de varias reformas e engadiúselle 2 andares que constituíron a sede do Centro Cultural Deportivo. O mal estado destes anexos provoca que, cando hai mal tempo, se desprendan tellas do tellado ou desconchados do formigón, os cales van a parar, en parte, ao patio da escola. Cos últimos temporais, mesmo caeu ao patio, aínda está ali, de feito, boa parte do cano que recolle as augas do tellado do edificio. Somos plenamente conscientes de que hai pendente un proxecto para unha reforma máis integral do inmoble, mas tampouco se nos escapa que este tipo de actuacións soen adoecer dun importante retraso inherente, o cal, neste caso, vai en detrimento de que o alumnado da Escola de Cruzeiro poida facer un uso normal do patio da súa escola, o cal xoga, como en todas as escolas, un importante papel como espazo educativo e socializador. Por tanto, entendendo a urxencia destas actuacións menores dentro dese plan máis integral, pedimosles, por tanto, a adopción do seguinte acordo: estudar a execución das actuacións urxentes que son necesarias para garantir a seguridade do patio da Escola Unitaria de Cruzeiro, en Jadería, á esperas dese proxecto integral que está pendente de executar. Nada máis e moitas gracias. Ben, ten a palabra a voceira de Cidadáns. Esta é unha obra que precisa ser feita xa. De certo, certas zoas de dita escola están en estado lamentable. Eu vou votar a favor. Ben, voceira do PSOE. Nós estamos de acordo que, mentre non se execute a reforma integral, pois que se adoten as medidas necesarias para que a zona sea o máis segura posible. Ben, voceira do Partido Popular. O Partido Popular tamén vota a favor. A seguridade debe ser primordial, sobre todo cando nas instalacións hai unha escola infantil. Gracias. Voceiro do BNG. Bueno, nós neste sentido somos interpelados, non? Entón, por unha parte, decir que xa se dixo que hai un proxecto de actuación na propia edificación, que este proxecto saiu a licitación pero quedou deserto, co cal, bueno, pois se complica a actuación e por suposto, atender as actuacións urxentes que se podan facer, pero, bueno, o edificio ten complexidade como para facer actuacións puntuais. Entón, o que temos é que
acelerar o máis posible este proxecto que xa foi aprobado, que xa foi licitado e que bueno, o que hai é que o procedimento de licitación pois sala adiante canto antes. A ver, por outra parte tamén dicir que efectivamente todo isto está nun espazo moi sensible, que efectivamente é a Escola de Cruceiro e tamén efectivamente o patio, non? Decir, inda que eso non é solución, pero decir que entre outras medidas que se adotaron bueno, pois para facilitar precisamente o uso de espacio no tempo de recreo foi facilitar o uso do que é o parque infantil, non? Que está polo outro lado. E, bueno, eso non resolve o problema do patio, porque ademais nesta escola, bueno, como en todas, hai necesidade de contacto co espazo verde que está precisamente aí, e, bueno, e o que necesitamos é que isto se licite e se execute canto antes, que é a actuación que vai resolvelo. As actuacións menores poden facerse, inda que, a ver, eu teño estado ali, a verdade é que é bastante complexo actuar en un edificio de tal altura. Pero, bueno, tamén o que se poda facer terá que facerse. Nada máis, eu, neste sentido, o que nos sentimos é interpelados para resolvelo, claro. Nada máis. Entón, instando, efectivamente, que o sentido da moción a realizar esta actuación puntual, sí que compre, efectivamente, facer esa mención a intervención no Centro Cultural de resolver os problemas de accesibilidade, que o ascensor, eso foi aprobado nun plan de obras que a maioría dos que estamos na corporación aprobamos, e que resolve tamén problemas na fachada. Dicir tamén que houve un plan de mellora das escolas que incluiu importantes actuacións na escola e puxo o día pois o propio edificio. Xunto a iso, a accesibilidade que se favoreceu para que se acceda directamente desde a escola á praza de Campo de Pazos e acceso tamén por rampa á escola infantil. Recentemente fíxose unha actuación de limpeza sobre os chans da zona, fíxose unha actuación tamén para eliminar elementos de risco no propio patio que levaban moitos anos sen tocar, eliminación de algúns ferros que estaban ali, favorecese o acceso de diferentes zonas que até o de agora non eran facilmente accesibles, e despois o que hai tamén é pendente, tamén o inclúo, unha negociación co propietario de boa parte do terreo que se usa como patio, que é dun particular. É dicir, o patio, realmente o patio da escola é unha superficie moi pequena, apenas unha zona de erva, un pequeno zona, un areeiro, e logo hai outra parte tamén importante que é dun propietario co que se pretende dialogar para chegar a un acordo. Xa se lle ofrecera no seu día facer un valado de protección aos nenos para ampliar precisamente esta zona de xogos. Naquel momento non aceptara a pechalo, e de acordo coa escola non se pechou o perímetro real do patio, senón que de acordo coa escola se nos dixe pois non poñer o valado porque vai parecer que están nun sitio moi pequeno. E de acordo con eles, insisto, é que non foi cousa nosa, dixeron pois de manter un pouco aberta a finca. Agora parece ser, tentaremos en datas vindeiras chegar a un acordo para que nos permita pechalo de maneira provisional, porque en principio non está prevista o acceso á propiedade dese patio. No seu momento non quería o propietario, non sei se cambiaron de opinión, pero que se fará tamén esa mellora na seguridade xeral do patio, deste patio, desta zona. Xa digo que a outra está accesible por unha rampa directa que se abriu no muro do Centro Cultural para favorecer o acceso dos nenos á área recreativa que se instalou ali hai tamén algúns anos. Entón, nese sentido, pois, aprobamos tamén a moción para executar estas pequenas cousiñas ou adoptar algunha medida de seguridade mentres
non se resolve o tema para poñer en licitación. Seguramente haberá que facer un pequeno modificado poñendo sobre a mesa un importe superior para que non volva a quedar deserta a actuación. Visto o sentido que se pronunciaron todos, vamos proceder só a pedir voto a favor da moción e aprobado. Seguimos con outra, aprobamos a urxencia, que é relativa á recuperación de fincas abandonadas. Votos a favor da urxencia. Adiante coa defensa da moción. Grazas, alcalde. Cadrou así na orde do día. Vimos de tratar dúas cuestións que teñen máis que ver co inmediato, con actuacións necesarias no espazo público para mellorar a seguridade en distintos puntos. Pasamos agora a dúas propostas que teñen máis que ver con medio prazo e con un certo modelo de consello no que vimos traballando estes últimos anos e que vimos defendendo na medida das nosas posibilidades. No que ten que ver con esta cuestión da recuperación de fincas abandonadas, compre comentar, por poñernos en antecedentes, que por dúas veces propuxemos no pleno, sen éxito daquela, a adopción dunha medida para nós fundamental en relación a frear o crecente abandono de fincas cultivables no noso municipio, é dicir, a creación dunha liña de axudas para que as persoas titulares de fincas con cultivos destinados ao autoconsumo poidan instalar dispositivos de prevención contra os ataques da fauna salvaxe. Tamén sen éxito trouxamos outra medida destinada a favorecer o agrupamento de terras para incentivar o seu aproveitamento e facilitar a instalación deste tipo de dispositivos a través do fomento de permutas entre particulares subvencionando parte dos gastos notariais. Mais éxito tivemos en relación á iniciativa destinada a subvencionar a repoboación con especies frondosas de terreos forestais de titularidade municipal e agardamos que nos próximos meses haxa avances en relación a esta cuestión. Porén, entendendo tamén os motivos alegados polos distintos grupos para no seu día non apoiar aquelas propostas e coa mirada posta en buscar o consenso en relación a avanzar nestas cuestións para nós moi importantes, presentamos esta volta unha batería de medidas co obxectivo último de acadar a meta que aquelas outras propostas tiñan, que en última instancia é frear o abandono de terras cultivables no noso municipio. Os cambios no modo de vida foron facendo que en boa medida se abandonase o agro, pero que aínda permanecen en parte do Consello, polo menos, pequenos cultivos en torno ás aldeas. Estes tiñan a súa importancia na economía das familias, mas tamén favorecían que sentíramos que vivíamos nun entorno máis humanizado e facilitaban a existencia en torno ás aldeas, como dixo, de unha especie de aneis libres de vegetación propia dos montes. Se ben non é a única razón que explica o abandono, a multiplicación dos exemplares de xabaril no entorno dos núcleos fixo que se acelerase o abandono destes cultivos, chegando a situacións como as actuais nas que atopamos aldeas completamente rodeadas de vegetación arbórea e arbustiva, co perigo que iso supón especialmente nos meses de estío. Para nós, este é un dos problemas fundamentais que a día de hoxe está favorecendo o abandono de terras cultivables e, en consecuencia, debería ser tamén o primeiro que se atallara. Somos perfectamente conscientes de que a responsabilidade en relación a esta cuestión recae na Consellería do Medio Rural da Xunta de Galicia e a ela nos diriximos, como tamén temos feito, para que atenda a unha das problemáticas máis apremiantes do rural galego. Porén, queremos ir un pouco máis alá e con esa mesma finalidade pensamos que debemos tentar traballar de maneira conxunta os municipios da comarca que, encabezados polos alcaldes, poderíamos exixirlle á Xunta de Galicia que asuma a responsabilidade civil subsidiaria polos danos causados polo xabaril, indemnizando de xeito dilixente tamén nos casos en que os cultivos non son a actividade principal dos titulares dos mesmos. Debemos tentar artellar un programa de actuación municipal para frear o abandono de terras e mesmo, de ser necesario, atender as problemáticas que as institucións competentes non atenden, como tamén, lamentablemente, se fai en relación a outras temáticas. Así pois, propoñemos a constitución dun Consello Municipal de Medio Ambiente e Recursos Naturais con participación dos grupos políticos con representación na Corporación Municipal, mas tamén con representación das diferentes comunidades de montes existentes no municipio, asociacións de veciños, así como outras entidades que teñen entre as súas funcións a defensa do noso medio natural,
como poden ser, por exemplo, a Plataforma pola Defensa do Monte ou o colectivo Fousas ao Monte. Cando as anteriores, propoñemos tamén a posta en funcionamento dunha campaña de posta en valor do autoconsumo e dos produtos da horta, os cales non só supoñen unha alternativa saudable, senón tamén poden supoñer unha maneira de combater a dependencia das grandes cadeas de distribución de produtos de alimentación e o seu preso no actual contexto de inflación, como tamén nos ensinou a pandemia que sufrimos recentemente. A tal fin, polo tanto, propoñemos ao Pleno da Corporación a adopción dos seguintes acordos. Dar os pasos necesarios para constituir unha fronte común dos alcaldes dos municipios barbansáns a efectos de exixirlle á Xunta de Galicia que asuma a responsabilidade civil subsidiaria polos danos causados polo xabaril nos respectivos municipios. Instar á Xunta de Galicia a que dunha vez por todas realice un censo da poboación do xabaril e elabore un plan de xestión da especie a efectos de garantir poder seguir cos pequenos cultivos de labranza como actividade complementaria. Dar os pasos necesarios para constituir o Consello Municipal de Medio Ambiente e Recursos Naturais e redactar o seu regulamento de funcionamento. Promover unha campaña de posta en valor dos cultivos de autoconsumo e estudar o xeito de apoiar a súa comercialización, favorecendo, por exemplo, o uso de postos do mercado municipal que de xeito non continuo, pero en datas sinaladas que puideran coincidir co mercado ambulante ou calquera outras que se xulgaran convintes. Nada máis e moitas gracias. Ben, voceira de Cidadáns. As fincas abandonadas non só depende da población do xabaril, senón tamén pola falta de tempo e interés da maioría dos propietarios. Eu vou máster. Ben, voceira do Partido Socialista. Nós tamén pensamos que realmente é un problema o do abandono das terras por todo eso, por varias cousas das que apuntou no corpo da moción. Ten que ver a fauna, pero tamén ten que ver parte do que apuntou a voceira de Cidadáns. Entonces, parecenos tamén no que vostede apunta que, aínda que é un problema da comarca, por suposto, pero é extensible a todo Galicia e deberíamos de delegar, ao mellor, eso que usted está dicindo dunha fronte dos alcaldes da comarca, ao mellor delegado na FEGAM, e que faga a función de exixirlle á Xunta a que aborde o tema da poboación da fauna salvaxe, xunto co do xabarí, xa que é un tema que, como dixen antes, non só se produce na nosa comarca. O importante é que teña as competencias, que implemente as actuacións necesarias para que a fauna salvaxe non baixe tan a miúdo ao lugar das vivendas e ás terras de labor. Respecto do de produtos e cultivos de autoconsumo, cando fai referencia a facilitar, eu creo que, non sei se vostede coñece, pero xa nestes momentos hai, non sei se aos mércores ou cando eles quixeran, hai xente das parroquias, digo das parroquias porque creo que son os que teñen a posibilidade, ou máis fácil, a posibilidade de cultivar produtos e os seus excedentes traelos á venta para quen queira compralos na vila. Eso xa está facendo, sin prexuicio de que se poda mellorar, por suposto. Nada, máis. Voceira do Partido Popular. Sí que nos parece que hai que tomar medidas ante esta situación, porque cada vez é máis grave, pero que non me parece as máis axeitadas. Entón, vou máster. Vámonos máster, perdón. Ben, voceiro do BNG. Bueno, nos compartimos a preocupación pola afectación en concreto pola afectación do xabaril, da fauna salvaxe, no que son eses pequenos terreos que hai ao lado efectivamente, das aldeas, das casas. Entendemos tamén que o problema non é un problema puntual do xabaril, é un problema de organización dos recursos agrarios e forestais, non? Que iso compete á Xunta de Galicia, é dicir, se digamos, as masas forestais se achegan ás aldeas, se achega a fauna salvaxe, eso é porque hai unha política agraria que está facilitando eso, non? Entón, o que hai que cambiar é o rumbo desa política agraria, eso creo que é fundamental, e o Concello pode colaborar situándose ao lado dos veciños e das veciñas, pero o que temos que entender tamén é
que eso vai mudar desde o momento en que mude, digamos, a ordenación dos territorios agrarios. E non só a ordenación, sino tamén a propia política agraria, non? E a propia política de prezos, etc. Nós, de todas maneiras, compartimos a preocupación e somos sabedores de que hai xente que efectivamente está renunciando a coidar deses pequenos cachiños pola afectación que hai do sabaril. Entendemos, como se apunta xa dende o grupo municipal do PSG-PSOE, que isto debe ser abordado no ámbito de todo o territorio galego, polo que nos parece máis adecuado que facer unha fronte de alcaldes, que isto se vehiculice a través da FEGAN, e que dende a FEGAN efectivamente se fagan as actuacións precisas para instar a Consellería de Agricultura a organizar isto, non? De todas maneiras, tamén, inda que non resolve o problema, bueno, tampouco podemos esquecer toda esta normativa de protección dos núcleos rurais en relación coas masas forestais, que, bueno, eso, sendo, bueno, pois unha medida, digamos, pois cativa, non obstante, eu creo que nós temos que valorala como Concello e temos que animar a xente tamén a que a cumpla. É dicir, non é excusa que ven o sabaril para non ter limpa a finca de maleza forestal, non? A ver, temos que ver onde están as responsabilidades de todos. Por unha parte, a Consellería ten que adoptar medidas para organizar e incentivar a actividade agrícola, pero, por outra parte, todos tamén temos que ser interpelados para, colaborar, neste caso, no que é limpeza das propias fincas, non? E, por outra parte, tamén comentar que, efectivamente non resolve, pero, dende a propia Consellería de Agricultura, eu penso que houve un encontro cos veciños de Araño para tamén ver medidas de ordenación e de mellora da ordenación destes terreos, que eu creo que tamén son medidas importantes, non? E que a xente tome tamén iniciativas no sentido de como se pode mellorar isto. Hai outro aspecto que é o aspecto de agrupación de fincas, que eu creo que eso está tamén axudado dende a Consellería de Agricultura. Bueno, posiblemente con pegas, pero está axudado. E, eu creo que é todo un conxunto de medidas. Nós, por suposto, apoiamos a preocupación que aquí se plantexa, pero, de alguna maneira, a Consellería de Agricultura ten moita responsabilidade e todos nós, todos o Concello, os veciños, pois tamén temos que mobilizarnos para a defensa deste patrimonio importante que é o rural, non? O rural, as aldeas, os terreos de horta que hai ao seu arredor. Nada máis, nós imos a apoialo coa observación que se plantexa e que tamén nos sumamos a ela de que no lugar de frente de alcaldes sexa a FEGAN quen asuma esta reivindicación. Nada máis. Moitas gracias. Si existe o precedente tamén, por exemplo, coa loita contra a velutina, na que hai un acordo a través da FEGAN co conxunto, coa Xunta de Galiza, para que realice ela asuma como entendo que corresponde ademais a loita contra a velutina, a extracción dos niños, etc. Iso foi propiciado pola FEGAMP, que entendemos que podría ser un foro bastante máis acaído, máis que nada porque estamos falando dun tema xa non incluso da comarca, sino de todo o país, e atreveríame a dicir, porque están as imaxes de moitísimas de como o xabaril ao longo de todo o Estado español pois é
costume velo en cantidad de sitios. Cada zona, imagino que terá a súa propia problemática, igual non é o mesmo tal, pero bueno, que saltan aos titulares cada pouco tempo a existencia dun problema con esta especie, pero que non é a única que, de algún xeito, o único causante da problemática no abandono de terras. Entón, un pouco o que parecía entender, o que nos gustaría, é que no primeiro punto, máis que esa fronte común, se fixese referencia ao traslado a FEGAMP de exixirlle a Xunta esa responsabilidade civil. Cando menos, sí que facer unha alisión a FEGAMP, se non se quere abandonar o tema da fronte común, sí que se pudera engadir a FEGAMP o traslado para un pouco propiciar esa exixencia a Xunta para a responsabilidade civil subsidiaria, que se buscara encaixe, o que lle solicitamos tamén pola nosa parte ao voceiro de Rianxo en Común, que dentro da súa moción. É realmente caído, non? Facer esa reflexión, porque efectivamente non é un problema comarcal, senón que é un problema do conxunto da comunidade. O que pasa é que, e por iso non se puxo, por isto tamén esta reflexión estivo presente cando lle dábamos forma á proposta. Polo que non se puxo fundamentalmente é porque a FEGAMP normalmente, tamén é de Xustiza de Asilo, está enfocada a cuestións que teñen máis que ver cos problemas urbanos que cos problemas que podemos dicir que atinxen máis ao ámbito rural, non? Pois, efectivamente, no caso das velutinas sí que houve esa cuestión, pero, bueno, as velutinas non é especificamente un problema rural como pode ser o tema do xabaril. E o xabaril sí que non está só presente nos núcleos rurais, senón que é habitual ver imaxes bueno, aquí mesmo non en Rianxo, pero tamén é habitual ver na prensa, na televisión, xabarís paseando polos xardíns, paseando polas cidades, pero tamén se lle adoita acompañar esas noticias dunha sorte de risa ou de anécdota que realmente non reflexa o grave problema que conleva noutros núcleos, en concreto nas aldeas, onde hai estes espacios para o autoconsumo, por non falar dali onde hai espacios destinados a unha actividade económica como tal, é dicir, sin significar un complemento como pode ser na maioría dos casos dos que temos por aquí. En calquer caso, insisto, non hai ningún problema por incluir esa cuestión bueno, instar a FEGAMP a que leve a cabo ese papel. Poderíase manter quizás, como comentábamos, esa fronte comarcal. Así se fai tamén en outras zonas que ten, bueno, máis interiores, pero tamén hai esas unións de municipios onde hai eses problemas compartidos. E despois é certo, non, que de feito leva un nome semellante ao da moción, que nos últimos anos a Xunta de Galicia ven promovendo distintas ferramentas dentro do marco da chamada Lei de Recuperación de Terra Agraria, pero son, desde o meu punto de vista, ferramentas todas elas cun alcance moi limitado e moi enfocados a determinadas zonas nas que a chegada de un particular con unha certa capacidade empresarial pode levar a cabo un proxecto, pero con as condicións de partida importantes. Aquí eu creo que estamos noutra óptica distinta, na que ese tipo de ferramentas non son as máis acaídas, tanto para a estrutura da propiedade que hai, para o nivel de abandono que hai, que, aínda que é importante, non chega a cadar o de outras zonas, e nas que ese tipo de actividades empresariais vinculadas con esas ferramentas que se poñen encima da mesa, como poden ser as aldeas modelo, como poden ser os polígonos agropecuarios, teñen difícil encaixe a día de hoxe, non? Ou son moi esporádicas, é dicir, cuestións que teñen que ver coa ganadería extensiva, etc., bueno, non entran dentro das que poderíamos denominar como actividades principais dentro do abanico de actividades productivas que aquí manexamos. De feito, estamos tratando o problema poñendo o foco nos
cultivos de autoconsumo, xa non en outras cuestións, porque, bueno, se ben é certo que existen, non teñen o peso tan trascendente como poden ter noutras zonas. En calquer caso, o debate eu creo que é pertinente, creo que é, ademais, enriquecedor, e a introducción da FEGAM, pois, tamén é pertinente, por suposto, e debería serlo máis, pero tennos mal acostumbrados, non, o organismo neste sentido, pero non hai problema por meterlo. Bueno, eu creo que hai que darle unha oportunidade a FEGAM en algún aspecto. Non ten ás veces ese carácter que se fala, sí que en algún outro sí, pero sí que hai unha forte presencia tamén. Pois, por exemplo, refiro a unha preocupación importante que ten que ver cos consultorios de saúde no rural, onde o estancamento ven de máis arriba, e a min constame que se lle traslada en bastantes ocasións esa reclamación que nos afecta especificamente os concellos tamén máis pequenos, non? Bueno, nada, entón incluiríamos entón unha referencia a FEGAM no apartado 1, dar os pasos necesarios para constituir unha fronte común dos alcaldes dos municipios barbanzáns e tamén trasladar a FEGAMP a efectos de, vale? Entón, con esta coleta, votos a favor, abstencións, 2 abstencións, Partido Popular e Ciudadanos. Ben, a seguinte moción relativa a loitar contra a soidade non desexada. Votos a favor da urxencia. Ben, pase a desenvolvela logo. Grazas, alcalde. O envellecemento da poboación é hoxe un grave problema no conxunto do país, sendo Galicia a segunda comunidade máis envellecida, con Ourense e Lugo como principais provincias destacadas dentro deste ranking. Por darlle contexto á situación que estamos vivindo, segundo os datos do Instituto Galego de Estatística, no ano 2000 en Galicia vivían 388.154 persoas maiores de 70 anos, é dicir, un 14,21% do total da poboación tiña máis de 70 anos, e no ano 2022 en Galicia vivían 533.091 persoas maiores de 70 anos, ou que o mesmo, un 19,81% do total poboacional superaba esa idade indicada, é dicir, un incremento do 5% en pouco máis de 20 anos. Se poñemos o foco no que nos atinxe no Concello de Rianxo, vemos como tamén se dou ese incremento poboacional e que mesmo superamos as previsións que o dito instituto facía para o conxunto da comarca no ano 2012. Daquela, o Instituto Galego de Estatística prevía que no ano 2021 o índice de envellecemento se situara no Barbanza nun 121,6% e vaticinaba que o índice de sobreenvellecemento se situaría nun 17,5%. A realidade, porén, foi un chisco peor no noso municipio, situándose no ano 2021 o índice de envellecemento en 171,99% e o índice de sobreenvellecemento en 18,26%. Compre ter en conta, ademais, que o Concello de Rianxo ven registrando nos últimos anos unha idade superior á media do conxunto de municipios da comarca. A isto, hai que sumar o feito de que máis do 50% dos fogares unipersoais que están ocupados no conxunto do país por persoas de máis de 65 anos. Estamos, polo tanto, nun contexto propicio para que a soidade non desexada se espalle entre a nosa poboación, polo que debemos de tomar cartas no asunto coa finalidade de evitar, na medida do posible, que os problemas que se derivan desta afecten a nosa veciñanza. A soidade defínese como unha condición psicolóxica debilitante caracterizada por unha profunda sensación de baleiro, inutilidade, falta de control e ameaza persoal. Diferentes estudos constatan que, se ben a soidade non desexada e o illamento social inciden en todas as etapas da vida, agudízanse notablemente durante a vellez, ocasionando un impacto directo e negativo sobre a saúde e o benestar das persoas que a padecen. Os factores que inciden no sentimento de soidade son varios e de diferente natureza, interpersoais, como a personalidade ou as expectativas, os acontecementos vitais, como a perda de seres queridos ou a xubilación, estruturais, como as condicións da vivenda, a accesibilidade, recursos e servizos, a existencia de relacións, a participación social, etc.
Recentemente, a Xunta de Goberno da Federación Española de Municipios aprobou a que se deu en chamar Declaración dos Gobernos Locais en apoio das actuacións que abordan a soidade non desexada. Nesta declaración e coa finalidade de concretar o seu traballo nesta materia, a Federación Española de Municipios e Provincias, en colaboración co conxunto das entidades locais, indica que desenvolverá a súa labor en 3 direccións prioritarias que se recollen na exposición de motivos e que non lles darei lectura. Por tanto, en base ao exposto, o Grupo Municipal de Rianxo en Común proponlle ao Pleno da Corporación do Consello de Rianxo a adopción dos seguintes acordos: adherirse a esta declaración dos gobernos locais en apoio das actuacións que abordan a soidade non desexada, aprobada pola Xunta de Goberno Local da Federación Española de Municipios e Provincias o 26 de novembro de 2022 e que está accesible na súa página web, que o Consello de Rianxo impulse e poña en marcha, entre outras, as seguintes medidas para abordar a soidade non desexada: a realización dun censo de persoas que viven soas co propósito de coñecer a súa situación. A inclusión dos veciños e veciñas do dito censo ten que ser voluntaria, mas o Consello debe incidir na necesidade de participar no mesmo. Ofrecer información ás persoas incluídas no censo de actividades lúdicas que poidan ser do seu interese. Moitas veces as persoas maiores teñen dificultade para acceder a distintas tecnoloxías a través das que se funden certas actividades que poden ser do seu interés, por tanto, ter unha canle de comunicación máis directa pode favorecer solventar esas dificultades. Ampliar, na medida do posible, a oferta de ocio a persoas maiores, especialmente nas parroquias. Moitas delas non se poden desplazar á vila, poñendo o foco especialmente nas actividades destinadas á promoción de condutas saudables de saúde psicosocial, fomento da actividade física e mantemento das capacidades cognitivas. Se ben é certo que este tipo de actuacións de vez en cando sí que se levan a cabo, moitas veces tamén promovidas polas distintas asociacións veciñais ou culturais do municipio, entendemos que compre, na medida do posible, insisto, fixar un calendario continuo de actividades deste tipo e repartidas o mellor posible nas distintas parroquias do municipio. Isto era a ampliación da rede de transporte pola tarde, coa finalidade precisamente de interconectar as distintas parroquias e favorecer a chegada de persoas potencialmente usuarias deste tipo de actividades e incluso conectalas con outras actividades que se podan levar a cabo en instalacións municipais en horario tarde, como poden ser distintas actuacións no auditorio, por citar un exemplo. Crear, a partir da apertura dun diálogo coas asociacións veciñais e culturais do municipio, unha rede de axuda e acompañamento coa finalidade de incorporar as persoas maiores ás actividades que ofrecen e detectar casos de extrema vulnerabilidade ou risco. Adhesión á rede Cidades Amigables coas Persoas Maiores, un proxecto promovido pola Organización Mundial da Saúde no ano 2010 como resposta ao rápido envellecemento da poboación e co obxectivo de conectar cidades, comunidade e organizacións en todo o mundo coa visión común de facer do seu entorno un lugar mellor onde envellecer dignamente. Igualmente, as cuestións relativas a esta iniciativa tamén as poden consultar na página web da Organización Mundial da Saúde. Nada máis e moitas gracias. Ben, voceira de Cidadáns. Eu vou votar a favor. Voceira do PSOE. Nos, por suposto, entendemos todo o exposto e que é un tema realmente importante que hai que intentar facer o posible para que as persoas chegado unha idade dos 65 anos, cando se está xubilado e se ten sorte e ten saúde, pois que se produza un envellecemento activo. Neste momento, neste Concello, está habendo diferentes actividades que intentan o taller de memoria, que creo que hai en casi todas as parroquias, a gimnasia para maiores, pero sin dúbida habería que ao mellor completar con outras actividades, non dicimos que non. Tamén é importante, sería importante promover ese voluntariado que faría tamén que se faría tamén posible ao mellor buscar a interxeneracionalidade para que uns nunhas idades a soidade non representa ese problema que pode representar a outras máis pertas da vellez. Nós máis non podemos dicimos que efectivamente é un problema que hai que abordar
é que, na medida das posibilidades, os que teñan as competencias e os recursos terán que invertir e facer o posible para que isto se leve da mellor maneira posible, xa dixen, buscando da mellor maneira o envellecemento activo da poboación. Nada máis. Voceira do Partido Popular. Para o Partido Popular, a atención dos nosos maiores é unha prioridade. Este colectivo é o máis vulnerable ao problema do illamento social. Vamos a apoiar a moción. En este caso, Concelleira de Servicios Sociais. Gracias. Se ven no conxunto, non, da moción, nós consideramos, non, verde apoiala. Sí que é certo que se nós lemos polo miúdo a exposición de motivos e cada unha das propostas que se lle piden ao grupo municipal son moi cuestionables, non? Quer dicir, é unha moción que recibimos como unha alarma social, non? Hai un montón de palabras que creo que nin compartimos ao mellor, non? Quer dicir que o avellentamento como tal non é un problema social. O avellentamento non é o mesmo que discapacidade, non é o mesmo que falta de autonomía, non é o mesmo... Non sei, dá a impresión ás veces como que olvidamos que o avellentamento ten que ir ligado a saber cales son as necesidades dese grupo de idade. Eu recordo cando comezamos a mover en servicios sociais as propias saídas culturais, non? Para persoas maiores, e que iso é máis de 50. E máis de 50, cantos hai na mesa ou ao redor deste pleno. Quer dicir que ás veces se considera, non? Que a poboación, bueno, xa chegaremos, non? Ás veces danos a impresión como de que é un grupo de idade que está como marxinal e non, en verdade, nós o que detectamos, como xa se trouxo no pleno anterior, é que no momento no que esa poboación de máis, neste caso, eu vou me poñer en máis de 50, vale? Porque máis de 55 é o que se rixe no traballo técnico político. A partir de aí, o gran recurso para nós, perdón, o gran recurso non, a gran necesidade é a falta de autonomía, si é unha situación de dependencia que leva para ello o recurso do SAF, non? Iso é o grande recurso que se parella a necesidade de unha poboación que conleva unha falta de autonomía persoal, non? E dixo isto porque, de verdade, é dicir, eu escoito e leemos con detalle todo o que significa o tema da soidade non desexada e botamos en falta que se fale de saúde mental, porque soidade non quere dicir que a persoa teña unha serie de diagnósticos de saúde mental. Non é máis, hai xente que vive só e vive felizmente só. Outra cousa é que necesita. E digo isto porque, insisto, penso no noso... No que nós sabemos, nas necesidades que nós detectamos, pois está o programa Xentar na Casa, está o que comentamos de SAF, está o que comentaba a compañeira Carmen, penso no programa de youtubeiros que fixamos fai un par de anos, no programa... Xa, e vexo como esa generación en concreto hai recursos que directamente rexeitan. E se o recurso máis preciado en máis de 70, máis de 65 é o SAF, por excelencia. E dixo, repito, porque é o ouro que creo que o Concello ten. Logo, o que comentan das actividades culturais, das actividades... Moitas... Sei que non é por mudalo, pero pon o Concello de Rianxo impulso e o poña en marcha. Iso é injusto. É injusto porque moitas das cousas que se poñen aquí están en marcha. Eu traslado. En xeral, a min preocúpame, creo que a alarma que crea a moción non existe como tal, que creo que a idea que se traslada do avellentamento non é a realidade de aquí. De feito, hai un dos puntos que di que se realice como tal un censo de persoas que viven soas. Bueno, insisto, a observación, como dixantes o compañeiro, non é que vayamos a propoñer unha redefinición deste punto, pero mellor non foi falta un censo. Por que digo isto? Porque a nosa experiencia en servicios sociais desde a pandemia é que esas situacións de persoa que vive sola, que ti alarmas de que ao mellor non ten o que necesita,
de verdade activouse. É dicir, nós vimos como en todas as parroquias a xente, o sea, quen vivía ao redor, de verdade funcionou de alarma para esa persoa que podía vivir só. É dicir, que anticipan ou non que poden necesitar cousas. E dixo iso, e recordo, porque nós, despois da pandemia, vimos como funcionaba, en este caso en Cataluña, un programa piloto que traballa sobre a soidade non elixida, de tal maneira que os comercios poderán funcionar, non? De ollos, un pouco, non? De persoa que deixa de vir facer a compra, persoa que tío mellor... E nós estuvamos revisando como se facía ou non ese traballo, cando en verdade aquí a xente chama. Eu quero que se saiba, quer dicir que o toque de atención está ben, a temática é fabulosa, anticiparnos o que a mellor fai falta tamén, pero tamén que saibamos como de verdade está funcionando a xente de aquí, que hai de verdade unha preocupación fora de nós, digo, como nós como políticas ou nós como tal, que a xente está de verdade petando a porta e chamando: ei, sei isto, ei, esta persoa non ven, que fago? Digo para que se saiba, porque ao mellor non está organizado como tal, non hai unha rede de voluntariado ou de axuda montado, pero a xente, desde a pandemia sobre todo, activouse moitísimo o ollo en quen ao mellor necesita que. E iso é fabuloso. Entón, en xeral, insisto, a noso sentir é ver de apoiala, pero ollo con ligar somente a palabra avellentamento con un alarma social, porque cando nós empezamos a poñer recursos específicos para máis de 50, non nos encontramos con esa resposta, con esa necesidade. Entón, ollo con sector da poboación, detectar necesidades, poñer recursos para esas necesidades. E logo iso, de verdade, que hai hasta un parecerlles mal de vesme incapaz, porque é xente que se move de verdade, e xa non só entre parroquias, é que se move de concellos, móvese de países, vamos, ollo con crear un prexuízo e un estereotipo co que significa persoa maior. Digo ollo por lo que nós tamén nos encontramos no día a día, non? Creo que nada máis, non sei se os compañeiros queren comentar algo ao respecto, pero creo que comentei bastante. Vamos votar a favor e apoiar. Queres facer algunha alusión? Sí, pois dalle. Sí, creo que é pertinente comentar un par de cuestións tendo en conta os calificativos, non, que se puxeron encima da proposta. Non creo, bueno, non dubido, non, que a moción se lera coa suficiente atención, pero creo que non se desprende da lectura da mesma ou de escoitarnos na exposición de motivos unha alarma, non? Ou chamar, cando menos, a facer unha fronte sobre unha alarma gravísima existente a día de hoxe. De feito, facíase bastantes alusións ás persoas maiores de 50 anos, cando as únicas referencias que teñen que ver ca idade que están no texto da moción falan de persoas maiores de 70. Non o fan por ningún motivo, nin por poñer o envellecemento como un problema grave, que creo que sí que é, senón porque cando menos coas nosas limitacións, os estudos que podemos consultar ao respecto, vinculan a soidade non desexada en boa medida a unha cuestión que ten que ver ca idade. Dixíamos na exposición de motivos, non? Diferentes estudos constatan que se ven a soidade non desexada e o illamento social inciden en todas as etapas da vida, acudíxanse notablemente durante a vellez, ocasionando un impacto directo e negativo sobre a saúde e o benestar das persoas que o padecen. E esta é a cuestión fundamental que nos preocupa, e insisto, na que distintos estudos coincidían en que hai unha vinculación entre esa soidade non desexada que pode derivarse distintos motivos, pero fundamentalmente vinculado ca vellez, con certas complicacións no seu benestar e na súa saúde. Eso é realmente o que nos preocupa, non coa finalidade de crear ningunha alarma, senón coa
en todo caso, coa preocupación de non ser capaces a detectar eses problemas que poidan existir e que poidan incrementarse co paso dos anos, tendo en conta con ese contexto que dábamos, tendo en conta o avellentamento da poboación que se van producindo nos últimos anos no contexto do país. Entón, tamén coa finalidade de previr certas problemáticas que poidan xurdir, tamén pensamos que é necesario crear ese senso do que se aludía, tampouco non desde unha perspectiva de alarmismo, senón desde a perspectiva de querer saber. De feito, non se calificaba de fantástico ou fenomenal que determinados veciños avisaran de certas necesidades ou que determinados comercios en determinados territorios fixeran certas actividades. Pois eso mesmo que fan os veciños, o que poden facer os comercios, entendo que tamén o pode facer o Consello, e para poder facelo debe primeiro saber a quen se ten que dirixir. Por tanto, se non existe un censo e unha relación de nomes e números de teléfono, pois dificilmente pode levar a cabo esa actividade que se celebra cando fan outras persoas. Por tanto, insisto, non se trata de crear ninguna alarma, ni moito menos, trátase de tratar de ir poñendo os medios, como dicía antes, atendemos aquí neste pleno e atendemos todos os meses a cuestións que teñen que ver co inmediato, con intervencións urxentes nos viales, no espacio público que teñen que ver co inmediato, pero tamén temos que atender a cuestións que teñen que ver co medio e co largo plazo. Eu creo que esta é unha cuestión que ten que ver co medio e co largo plazo, que nos interpela a todos, porque o problema seguramente se vai facendo maior co paso do tempo. Insisto, non somos expertos na materia, nem moito menos, pero co que sí que podemos estudar, pois así o parecen acreditar. Por tanto, hai que ir poñendo os medios para iso sea posible e hai que poñer coa máxima previsión que poñemos e non tratando de reverter despois un problema que poida existir xa. Entón, creo que é entendible o posicionamento e celebro que en todo caso que vayan a aprobar a proposta. Nada máis e moitas gracias. Ben, eu entendo que efectivamente existe esa demanda e esa preocupación por facer contornos máis agarimosos, tanto co que ten que ver cos maiores, como tamén, algunha vez temos falado, da infancia. É dicir, facer contornas, é dicir, que desde o público ou desde os concellos sexamos quen de establecer unha rede que se anticipe a calqueira problemática, sexan dos maiores de 70, dos de 60, dos de 50, ou dos menores, ou incluso tamén, que está a sair estes días, reflexándose tamén nos medios, unha rede tamén de apoio, o que falou a concelleira, dunha rede de apoio social a temas de saúde mental, as dificultades que está a ter tamén a adolescencia, situacións tamén problemáticas que se dan nos institutos, é dicir, que todo o que avancemos un pouco nunha rede de protección e de mellora, pois vai estar positivo. Iso pasa, evidentemente, por ter máis recursos. É unha das cousas que tamén igual falta aquí, que é dicir, pois un departamento de traballadoras de servizos sociais pois bastante máis potente do que hai na actualidade, con máis recursos que permita pois de alguma maneira anticiparse e sair o paso de moitas destas situacións, non? Porque efectivamente, e era tamén eu entendo, e que saiu aquí na exposición, hai determinados programas que igual non son os que de alguma maneira están, pero que son tremendamente importantes. Que haxa 100 e pico persoas na rede de axuda a domicilio con milleiros de horas de atención é unha rede importante, visualizan, saben o que acontece nas vivendas, non? E é unha rede que vai evidentemente irse ampliando, que o falamos aí no seu día, como ten que absolutamente mimarse o servizo de axuda domiciliaria, porque vai ser un elemento fundamental. E sen desmerecer outro tipo de programas que tamén están aí, o xantar na casa, ou o servizo que tamén intenta establecer ás veces con máis menos éxito, como é o das pulseiras ou de teleasistencia domiciliaria, que creo que lle chaman, establecendo algunha rede. Sí, e logo, pois eu tamén, a pandemia
fastidiou bastantes cousas, entre outras era unha dinámica que había aberta moi boa dos programas de memoria nas parroquias que sufriron o seu parón e está costando volver a recuperar eses espazos que tiñan todas as parroquias de encontro, todas as parroquias que tiñan demanda. E había, pois, aquí en Rianxo, creo que eran unhas 20 e tantas, 30, aquí en Rianxo 2 grupos, no outro lado, pois, grupos de 20, 15, 10, entón, que son importantes, incluso a ximnasia que pelexan desde, aínda que podría impartirse ou se lle di ás veces de renunciar e que veñan facelo o pabellón, hai unha vontade desde deportes de que se manteñan as parroquias porque, de algún xeito, permite ese movimento. Coincide moi ben con unha proposta que non sei se a chegaremos a debatir hoxe, pero que tamén é outra adhesión á parte esta rede que promovida pola FEMP. Hai outra rede tamén promovida pola FEMP, que é a Rede Española de Cidades Saludables, que tamén busca o fomento de actividades de saúde, entendidos como amplo, e que se vai intentar adherir ao Concello de Rianxo, aprobalo, porque tamén posibilita o acceso a determinados recursos e creación de entornos pois máis materiais, pero tamén, hasta onde seis, pois tamén de actividade nun sentido amplo de saúde, non? Que despois intentarei facilitarlle a proposta, a ver se, aínda que sexa fora do orde do día, pois temos a ben adherirnos como un complemento a esta rede proposta, neste caso, na moción. Ben, dito isto, pasamos á votación. Votos a favor, creo que éramos todos, por unanimidade, queda aprobada. Pasamos á seguinte moción, que neste caso debatemos a primeira urxencia, unha moción do Grupo Municipal do BNG de apoio á iniciativa legislativa popular sobre medidas urxentes para recuperar e fortalecer a atención primaria. Votos a favor da urxencia. Pasa a desenvolvela o concelleiro da... Sí, bueno, a ver, o asunto veu de xeito reiterado, entón eu non me vou a estender en exposición de motivos. O feito é que a recollida de sinaturas xa está no Parlamento e a moción o que inste que se debata canto antes no Parlamento. Entón, digamos, a exposición de motivos e todo o que se falou nestes últimos plenos a respecto da necesidade da mellora da atención primaria, e a moción o que trae un pouco de novo é que se debata a maior brevedade posible a iniciativa legislativa popular, e ese é o punto. Instar ao Parlamento Galego a tramitar con celeridade a iniciativa legislativa popular de medidas urxentes para recuperar e fortalecer a atención primaria e aprobala por unanimidade. Dar traslado do presente acordo aos grupos parlamentares e á mesa do Parlamento. Este é o sentido da moción e é o que se pide. Instar ao Parlamento para que se tramite con celeridade e dar traslado aos grupos parlamentares e á mesa do Parlamento. Nada máis. Moitas gracias. Ben, voceira de Cidadáns. Ben, sabemos que a atención primaria non pasa polo seu mellor momento. E tamén quería decir que o grupo de goberno podería poñer o seu gran tarea e arranxar a clínica de Taragoña, que se non cambiou é titularidade do Concello. Eu vou votar a favor. Voceiro de Rianxo en Común. Grazas, alcalde. Fai pouco, pero en todo caso antes do Nadal foi aprobada unha moción de apoio á iniciativa legislativa popular promovida por Só Sanidade Pública e que traía ao pleno o Grupo Municipal do BNG, coido que a moción foi aprobada por unanimidade. Bueno, en todo caso, a moción recollía unha serie de cuestións que a iniciativa legislativa popular tamén incluía, e no marco tamén desas actuacións promovidas por Só Sanidade Pública, que tamén teñen que ver coa recollida de sinaturas en distintos municipios, levouse a cabo, insisto, non recordo as datas, o coido que a finais de novembro, distintas concentracións en distintos municipios do país absolutamente exitosas, e o colofón de todo isto foi recentemente a manifestación que tivo lugar en Compostela,
e que levou a encher o obradoiro de miles de galegos e galegas que non só daban coa súa presencia ali o apoio á iniciativa legislativa popular promovida por súa Sanidade Pública, senón que tamén lle exixían ao Partido Popular na Xunta de Galicia un cambio de dirección absoluto no que ten que ver coa política sanitaria e coa persistente insistencia en recortar servicios nos distintos puntos do país, non? Por tanto, nos imos apoiar unha vez máis a moción e imos aproveitar a ocasión para seguir insistindo en que non só é necesario fortalecer os servicios, senón que hai que melloralo e hai que recuperar, cando menos, os estándares de atención que había hai apenas uns anos. Non sería impensable hai 20 anos pensar que se podría pedir cita en calquer centro de saúde e que nos iban dar cita para dentro dun mes. Bueno, hoxe case hai que dar gracias porque iso acontece desa maneira. Entón, hai que insistir e hai que seguir traballando tamén nas rúas para que dunha vez entendan que teñen que rectificar e que teñen que dar un xiro de timón de 180 grados na súa política sanitaria. Nada máis e moitas gracias. Ben, voceira do PSOE. Nós tamén pensamos que é necesario que o Goberno de Galicia reformule canto antes as súas políticas en materia sanitaria, especialmente no ámbito da atención primaria, para que cambie o modelo asistencial e de xestión de recursos humanos, que permita convocar todas as plazas posibles para formar novos profesionais e mellore as condicións laborais, para poder contribuir a ter máis profesionais que permitan atender a poboación coa maior calidade asistencial posible. Nada máis. Voceira do Partido Popular. Nós tamén vamos a apoiar a moción. Ben, entón, votos a favor, aprobada por unanimidade, se instar ao Parlamento a tramitar a ILP. Ben, quería, por alusións tamén, que se falou do Centro de Saúde de Taragoña, igual aproveito despois mellor o apartado de rogos e preguntas, porque efectivamente o Centro de Taragoña é competencia do Concello, aínda que levamos moitos anos, antes mencionei, hai un acordo da FEGAMP e a Xunta de Galicia do ano 2006, se non me engano, 2006, vai para 17 anos, que falaba de que se farían cargo dos centros de saúde a Xunta de Galicia, e iso nunca se chegou a executar. As últimas actuacións feitas en Taragoña foron polo Concello. Chegou a pandemia e un bo día a prestación que se estaba desenvolvendo ali pechou. Vale, entón hai que intentar que retorne. Que hai que facer melloras? Pois faremos as melloras necesarias para que o centro de saúde, ese centro de saúde que tiña que estar asumido desde o ano 2006 pola Xunta de Galicia, que volva a estar operativo con algunhas melloras. As últimas que fixemos de repintado foron aí algúns anos, pero hai dúas seivas que, insisto, se estaban facendo prestación sanitaria nelas, pero creo que sí que son unhas eivas que hai que arranxar, temas de calefacción, e unha segunda que é derribar algúns muros para facer uns baños adaptados, que creo que é algo que lle falta a ese centro. Pero, insisto, non foi a pandemia quen pechou o centro de saúde e non o Estado. O Estado pois é o que corresponde a un edificio a día de hoxe que leva pois prácticamente 2 anos e pico ou 3 sin abrir e sin atención, non? E que é necesario recuperar mentres demandamos pois que se cumpla o establecido no seu momento, ano 2006, 17 anos, que era que os centros de saúde pasarían a formar parte da rede asistencial da Xunta de Galicia e que sumiría os custes impropios que se decía entón neses centros. Entón, xa digo, por parte do Concello vamos buscar resolver para que non haxe excusas, que retorne a actividade aí, facendo melloras na calefacción e melloras tamén na accesibilidade dos baños para facer uns baños adaptados. Pero non foi ese tema. A prestación no Centro de Saúde de Taragoña cesou pola pandemia, non polo estado do centro. Ben,
Seguimos a outra moción que é unha moción tamén do Grupo Municipal do BNG, impulso de medidas encaminhadas a blindar, garantir e defender os dereitos das mulleres, así que promover a igualdade real entre mulleres e homes en Galicia. Corresponde tamén a unha data moi sinalada como é o 8 de marzo. Voto da urxencia, pasamos a defendela. Vale, ben, continuamos entón. Como no caso da anterior, pois tampouco me vou a pormenorizar na exposición de motivos, si compartir que hai un termo que se usa moito no ámbito feminista, que é o do teito de cristal. Parece que despois de, como pon aquí, que levamos máis de 100 anos marcando esta data do 8 de marzo, máis que teito de cristal, eu creo que xa é un teito de formigón que temos que asumir. E digo asumir porque, sí, é a realidade, non? Do 100% das mulleres, non? Cando digo do teito de formigón, refírome a que non só é unha cuestión de barreiras que nos podemos encontrar no ámbito laboral, senón en todo o que a ti te pode pasar ao mellor como muller, unha realidade moi ampla. E digo isto tamén porque no que son os puntos que se llevan a instar a Xunta, que conforman esta moción, en verdade tócanse moitas das áreas das nosas vidas, como é a saúde integral, a saúde mental, a violencia sexual como tal, a máis potente, ou os coidados, Entón, comentos. Dice que o Grupo Municipal do Bloque Nacionalista Galego somete a debate e aprobación polo Pleno deste Concello. Esta moción propón a adopción dos seguintes acordos. Primeiro, que a Corporación do Concello de Rianxo mostra o seu apoio as distintas mobilizacións convocadas polo feminismo galego para o 8 de marzo na defensa dos dereitos das mulleres e o seu compromiso por promover a igualdade real entre mulleres e homes. E logo, propóñense unha serie de puntos, neste caso a instar á Xunta, son os seguintes: a creación dun Instituto Galego das Mulleres como organismo público encargado de deseñar, impulsar, asesorar e avaliar as políticas de igualdade e promover a sensibilización da sociedade co obxectivo de conseguir a igualdade real entre mulleres e homes na Galiza. Segundo, a creación dunha unidade de saúde integral das mulleres que planifique, coordine e impulse unha estrategia de atención integral na que establezan liñas prioritarias de investigación en saúde da muller que permita avanzar no coñecemento das doenzas que afectan as mulleres, revisar os patróns de síntomas e seguir a evolución das enfermidades. Así mesmo, atenderá a incorporación do enfoque de xénero en todo o seu proceso de formación e garantirá a abordaxe de xénero na atención sanitaria. Terceiro punto, a creación da valedoría das mulleres con capacidade para sancionar administrativamente as empresas que cometan accións de discriminación salarial ou profesional por cuestións de xénero. Punto cuarto, estender o protocolo do Partido Xudicial de Santiago de Compostela encamiñado a impedir a revitimización das mulleres vítimas de violencia sexual durante o proceso xudicial. Punto quinto, elaborar un plan de extensión dos servizos públicos en materia de coidados incrementando o número de plazas públicas das escolas infantís, centros de día e de discapacidade co obxectivo de garantir a corresponsabilidade social. Comentar neste punto cuarto, non sei se tú estes oportunidade de ver este protocolo, en este caso promovido por Ana López Huevos. Comento isto porque cando se comenta, cando se propón que se estenda, non sei se podedes ver na web, pero en este momento a Xunta o que fai é difundir mínimamente o propio protocolo. E digo isto porque a verdade é que está cheo de medidas amplamente necesarias para quenes interpoñemos esas denuncias ante o xuzgado,
que o que fan é, sobre todo, impedir, non? Que ti, bueno, que o sistema che lastime, non? Contando unha e outra vez o mesmo, ou incluso perdendo probas, non? Durante o proceso judicial. Creo que nada máis, senón que se comente e nos devolvemos unha resposta. Para unha muller todos os días son o 8 de marzo. Estamos nos preocupando tanto de probar que unha muller pode facer o mesmo con un home que nos estamos olvidando do que nos fai únicas. Unha muller non foi feita para facer o mesmo que fai un home, senón para facer todo o que un home non pode facer. Eu vou votar a favor. Voceiro de Rianxo en Común. Grazas, alcalde. Nos estamos moi de acordo coa moción que se trae. Incluso, bueno, unha e outra vez, efectivamente, ese teito de cristal parece que se vai convertindo en algo moito máis forte. Incluso, desde ese punto de vista, hasta nos dá certo reparo falar destas cousas sendo nós ou encabezando unhas e outras veces candidaturas homes, cando podría ser perfectamente outra compañeira a que o fixera, non? En calquer caso, o que si é evidente que ano tras ano nunhas datas ou noutras que teñen que ver coa cuestión se trae este tipo de propostas dá boa mostra de cal é a situación, que son bastante semellantes un ano tras outro. Por tanto, quere dicir que pouco se avanza nas distintas materias, non? Houve outros anos que a cuestión principal era falar de coidados, e moitas das cousas que se tratan agora, pois xa daquelas se pedían e teñense que volver a pedir, non? Cuestións que teñen que ver con todos eses procesos judiciais, pois, bueno, agora hai debate servido a respecto desta cuestión, lonxe desde o noso punto de vista, lonxe de avanzar na materia, pois parece que se queren recuperar debates de outro tempo, ou no que a cuestión, esas cuestións aludidas sobre probas, sobre unhas preguntas e outras, pois parece que nos queren levar a uns anos atrás, non? Entón, bueno, ao mellor, pois, efectivamente, non só hai sempre as mesmas cousas, senón que en vez de avanzar en determinadas cuestións, pois parece que se queren reabrir debates que parecían pechados, pero, bueno, en calquer caso, no que ten que ver coa proposta en concreto, nós imos apoiala, evidentemente. Voceiro do PSOE. Nos, por suposto, que nos sumamos á xornada de reivindicación e loita do Día Internacional das Mulleres, manifestando o noso firme compromiso coa igualdade como unha das cuestións de calidade democrática. Temos que seguir loitando para que os homes e as mulleres sexamos iguais en dignidade e en dereitos. Respecto, bueno, na adopción dos acordos, nos gustaría facer unha emenda de adición no punto 2, que nos parece que, bueno, sería digna de recoller, que diría, bueno, sería a 3, no punto 2, o 3 apartado, recuperar e actualizar o Plan de Atención Integral á Saúde da Muller de Galicia, realizado no ano 2007 polo Goberno bipartito, e impulsar unha guía de actuación onde se recollan todos os aspectos que nos leven a un cambio efectivo de paradigma biomédico que a día de hoxe é androcéntrico e patriarcal. Bueno, no punto 3 pensamos que xa neste momento existe que poda sancionar que é a Inspección de Traballo. Entonces, propomos a sustitución por esta emenda que diga propoñer e promover a modificación da Lei 6/1984 do 5 de xullo do Valedora do Pobo para crear unha sección especializada en igualdade na institución aos efectos de impulsar e reforzar a perspectiva de xénero no desempeño de todas as funcións que ten atribuídas a Valedora, neste caso, neste momento e en particular no tratamento das queixas que se reciban da cidadanía. Respecto do 4, porque nos parece que a Xunta de por sí non pode estender ningún protocolo, xa que terá que acordalo co Poder Xudicial, este ou outro que fora mellor. Entonces, propoñemos
instar a Xunta de Galicia a estudar os mecanismos para convalidar un acordo cos organismos xudiciais para impulsar un protocolo de actuación sobre delitos sexuais para todo o ámbito xudicial en Galicia, dotando posteriormente a todos os actores implicados na súa aplicación dos medios necesarios para poder implementalo. E nada máis, era eso que nos gustaría que se recollera, porque parece que estaría un pouco máis completa. Nada máis. Voceira do Partido Popular. O Partido Popular de Rianxo sumámonos a este a apoiar o dereito contra ou a favor das mulleres, a apoiar e reclamar os dereitos das mulleres, que nos parece fundamental. Nada máis. Ben, non sei se credes polo tema da modificación das emendas. A ver, no punto 2 é un engadido, eu creo que é fabulosa. No punto 3 non teño... Si, escoitei. No punto 3... Bueno, eu vou dar a miña visión, non? Mira, eu creo que era bo que o mantivéramos. É dicir, se ti creas algo especializado dentro, non lle das o peso que ti... Ao que fai a moción é propoñer recursos que sean de moito peso. É como cando... É dicir, un Instituto Galego das Mulleres é unha... como se di? Pois é un recurso da propia administración, como por exemplo pode funcionar en Asturias ou en Andalucía, que é unha barbaridade de potente. É dicir, está superdotado de diñeiro, está superdotado de recursos. Entón, eu creo que a sustitución do punto 3 o que estamos restando o peso ao que se propón, que é justamente que sea un recurso único, non é a colación de ningunha outra. Creo que iso restaría... Bueno, eu estou dando a miña opinión, Carmen, pero, ollo, eu creo que claro que o que ti estás planteando é o que tiña que facer a norma, pero non o fai. A norma xa teria que ter a perspectiva de xénero. A norma xa o di. Entón non é tanto, ao mellor, ver de mudala, senón crear recursos específicos. Iso é como eu o observo. No caso do punto 4, dis, non? Estudar os mecanismos para convalidar un acordo cos organismos... A ver, este protocolo en concreto, que ao mellor é o que nos pode confundir, non é un protocolo de obriga, é unha recomendación de pautas humanas á hora de abordar este tipo de delitos, que ao fin non di nada diferente do que xa está exposto en un montón de dereitos humanos. Entón, eu creo que a vontade do punto 4 é que o que está feito se difunda, pero pode facelo a Xunta e podemos facelo nós desde o Concello de Rianxo e pode facelo o Colexio de Abogacía e o Colexio de Psicología. Entón, aquí o que se entende... Bueno, eu comento, non? Eu comento por como é este protocolo en sí, que non é, como se di, un protocolo estandarizado, sabes, que teñen que cumplir sí ou sí, non. Son como recomendacións, non? A hora de facer o exercicio, de como abordar, non? Este tipo de denuncias, pero en todos os ámbitos, sanitario. Entón, ao nos entender, justamente a Xunta ten como encamiñalo. De feito, onde o vin difundido foi na Consellería de Educación, nin sequera na Consellería de Justiza, sabe? Instar a estender, non sei se é unha cousa que ten que os poderes están separados. O judicial facera, non sei, esa... Bueno, non sei se pode mudar estender por difundir. Claro, eu estou entendendo un pouquinho... Non sei. No sentido no que se fala efectivamente, non é tanto un protocolo judicial... Non o é, é que non o é. Non. Sino unha maneira de entender a actuación. Sí, é que aquí pon medidas en concreto, en plan, sanidade, que non vayan ao baño, que non laven a boca, que non... Son propostas que fai esta magistrada máis un grupo de xente
pero é como, claro, aí está. vai sobre No. realmente unhas pautas judiciais No. de atención que serían as que exixirían No. de alguma maneira que todos os xuíces Terían que facer. tuveran un determinado tal, bueno, sí, o que entendo nese sentido. É que este é moi recente, o sea, desde o ano pasado. Creo que vai nese sentido. Por eso, igual hai que poñela maiores. Entendo tamén que intentemos manter o que ten que ver co tema da valedoría. Eu creo que sí, pero bueno, é a miña visión. Un golpe, por así decirlo, de poder entre De realidad. algo que directamente dependa e teña que ver única e exclusivamente coa muller sin facer as dependencias. Por outro lado, eu creo que a idea destas mocións é tamén trasladar ao Parlamento e que ali, pois, de alguma maneira debatan e exixen. Pero eu entendería tamén, efectivamente, que a diferencia da valedora do povo que non teñen un carácter sancionador, eles só intermedian, aquí se queira dar un valor un pouco diferente, que xa tamén efectivamente hai na inspección de traballo, pero que tamén haxa unha certa capacidade desa persoa, desa entidade nova, a impulsar esas medidas contra a discriminación. Entón, eu creo que podemos modificar no primeiro punto e intentar manter os outros do plan, como están, sí. tendo en conta de que o que aprobemos aquí vai ao Parlamento e ali van ser do que debate. Se me permites, incluso o punto 4 que propós, ou que propoñedes, eu poñería a maiores. Quer dicir, porque o protocolo do que se fala aquí xa está publicado, xa é un determinado, mas o punto que vos propoñades é algo que non existe. É que ao mellor este que está feito non é o que se ten que estender, porque é algo moi concreto que sae dunha investigación moi pequeniña, non sei se como valorades, pero digo porque non quede solto. Entón, este pasaría a ser O punto 6. o punto 4 sería, convertiríase no 6. Sí. Vale. Non hai problema de meter tamén un novo 3 de recuperar Sí. o plan de atención, pero sí que non vamos modificar o que ten que ver coa Valedoría. variación. Vale. Sí, sí, a educación. O apartado que fala da... Sí. Primeiro, queda como está. Creación do instituto. O segundo, queda como está. O terceiro punto. Non? O terceiro, recuperar e actualizar o plan de atención integral. Sería o terceiro punto dentro do O 2. cuarto chamaríase creación da valedoría das mulleres. O 5, extensión do partido social. Non, era no 2, o 1, 2, o 3. Non é o 2. No, empeza no 2. É que empeza no... Ai, non, empeza O no... 2 ten no apartado. Sí. Pero estaríamos listar a Xunta de Galiza. Sería o terceiro apartado do 2. Bueno, pode ser. 5 ou 6. A proposta é que vaya un punto á parte. A recuperación do plan de bipartito. Non dentro do 2, senón a maiores. Ah, claro. Ben, quedaría o primeiro como está, Corporación de Rianxo, apoio ás mobilizacións do 8 de marzo, e a segundo, no que se insta a Xunta de Galicia, creación do Instituto Galego das Mulleres como organismo público, etc. 2, creación da Unidade de Saúde Integral das Mulleres. 3, sería recuperar e actualizar o Plan de Atención Integral á Saúde da Muller de Galicia. 4, creación da Valedoría das Mulleres. 5, estender o protocolo do Partido Social de Santiago de Compostela. 6, elaborar un plan de extensión dos servizos públicos en materia de cuidados. E o 7, estudar os mecanismos para convalidar un acordo cos organismos judiciais. Entonces, o teu punto terceiro que pedías a modificación, ese non. Non incluiríamos o da... Vale, entón con estas engádegas, votos a favor, queda aprobado por unanimidade.
Ben, anticipo que daqui a un momento vamos tratar fora do orden do día algunha moción máis, vale? Sí, unha vosa e outra tal, vale? Sigo, non? Co orden do día. Sí, isto forma parte do... Ben, dación das contas das resolucións da alcaldía, acta número 1 do 2023 o 31 do 1, presidencia tamén da conta das actas da Xunta de Goberno Local da sesión extraordinaria do 4 do 1 de 2023 e acta número 2 da sesión ordinaria do 19 do 1. No punto 9, e antes de pasar a esas mocións que aclararemos agora fora do orden do día, se dá de conta da cesión gratuita dunha parcela do Parque Empresarial de Rianxo a favor da Comunidade Autónoma, que é a parcela para medio rural dentro do Parque Empresarial. Asinouse xa con eles a cesión da parcela por 6.045 metros, identificada como E2 nos planos de equipamento, para a construción dunha, o que lle chaman BUO, base, unidade operativa de medio rural para incendios forestais. Teñen o texto, non vou repetir o que xa foi aprobado no seu momento. Agora o que se fixo foi xa a sinatura coa Secretaría Xeral de Patrimonio da Consellería de Facenda, e tamén por dar esa información, porque o que nos interesa está neste momento tamén tramitando a licenza do proxecto no Departamento de Urbanismo, un proxecto que vai aproximadamente a 650.000 euros aproximadamente, que contempla diferentes instalacións para dotar a base nesta parcela cedida, e está neste momento tramitando as tasas e os impostos locais para botar a andar tan pronto teñan a aprobación por parte da Xunta de Goberno. Vale? Quería darles esa información. Ben, ora pasamos a unha moción do Grupo Municipal de Rianxo en Común relativa a mellora da aula de estudo. Teño que indicar que foi por traspapelouse dentro das cousas, entrou dentro do por así decirlo, non se distribuiu ben. Non a distribuíron. Non a tiñamos no noso departamento. Pero que efectivamente debería formar parte da propia orden do día. De todas maneiras, como se están traendo todas as mocións normalmente a debate e aprobación, pois non crea ningún tipo de circunstancia neste sentido. Entón, defendemos a inclusión, votos a favor, e pasamos a desenvolvela. Grazas, alcalde. Non pasa nada por non estar na orde do día. De feito, coido que con pouco retraso poideron os grupos dispoñer do texto da moción para poder estudalo con respecto ao pleno de hoxe. Como se di na exposición de motivos, unha das primeiras propostas que trouxemos ao pleno nesta legislatura foi a creación dunha aula de estudo autoxestionada, un espacio moi demandado polo estudantado rianxeiro, no que poder traballar dun xeito cómodo e con as instalacións adecuadas a tal fin. Se ben se tardou en materializar a proposta, máis do que nos gustaría, fai aproximadamente 5 meses, habilitouse de maneira provisional no primeiro andar da aula activa do mar ese espazo de estudo cunha capacidade para 15 persoas, establecéndose un control de acceso a través dun sistema de tarxetas que puideron ser adquiridas polas persoas interesadas en usar o espazo habilitado. O tempo veu a demostrar que o dito sistema necesita, dende o noso punto de vista, unha mellora, dado que diariamente aproximadamente un 60% da capacidade da aula está desocupada, mentras que, ao se esgotaran as tarxetas de acceso no momento no que foron postas á disposición, moitos e moitas estudantes que non chegaron a conseguir unha seguen desprazándose a outros concellos próximos para usar as instalacións que ali teñen. É dicir, cando se puxeron as tarxetas á disposición do alumnado, pois moi probablemente,
moita xente adquiriu a tarxeta, aínda que non fai a diario uso do espacio, mentres que hai outra xente que sí que pode facer uso a diario da aula de estudo, pois polos motivos que xexan non acadou a conseguir unha desas tarxetas, entón a pesar de haber sitio disponible, pois non poden acceder dado o sistema de acceso implementado, non? Entón, tendo en conta tamén que o período de validez das tarxetas remata agora nestes días, pensamos que se debe optar por un novo sistema de acceso que permita ao mesmo tempo o control do aforo e das persoas que fan uso das instalacións, mas que permita tamén que sempre que haxa espacio baleiro na aula de estudo, as persoas interesadas poidan acceder a ela. Parécenos unha solución apropiada a este fin, dotarnos dunha aplicación que lle permita ás persoas usuarias reservar o uso da instalación cando haxa espacio disponible e que xere un código por cada reserva a través do que se poida acceder, mas que tamén sirva para identificar a cada unha das persoas que efectivamente usan a aula de estudo. Este sistema, ademais, podería ser facilmente exportable a outras instalacións municipais, como poden ser os pabillóns polideportivos ou centros culturais, que a día de hoxe teñen outros sistemas quizás menos cómodos ou incluso menos seguros dende o punto de vista da administración, non? Por tanto, o que propoñemos é estudar a adopción de melloras de control de acceso á aula de estudo coa finalidade de permitir que cando hai un espazo libre poida entrar calquera usuario ou usuaria previa a súa identificación con este sistema. Nada máis e moitas gracias. Voceira de Rianxo, de Cidadáns. Eu vou votar a favor. Voceira do PSOE. Nos pensamos que agora ese equipamento está a disposición da cidadanía de Rianxo. Se da experiencia que se tivo estes 6 meses, pois se ve que hai algunha modificación que facer, pois hai que intentar a ver de que maneira se pode que o funcionamento sea o mellor posible. Voceira do Partido Popular. Nós tamén vamos a apoiar a moción. Voceiro BNG. Sí, a ver, nos dámonos conta que o que é o uso dese espacio, digamos, o que os turnos de uso, que eso é mellorable, e entón temos que ver o mecanismo que garanta que efectivamente se optimice ese espacio, non? Que o sistema se a través da reserva dese espazo, non o sei, se eso non o sei, porque reservar non garante que se vaya a usar, entón non o sei cal é o mecanismo. Que está claro é que temos que buscar un xeito de que efectivamente non haxa persoas que necesitan ese espazo e resulta que o espazo pois ten postos vacantes pero non se pode utilizar porque esa persoa non ten tarxeta. Entón, dámonos conta que iso témolo que mellorar. De todas maneiras, eu tamén quería puntualizar algo que me parece importante, non? E é que a ver, e falouse antes de outros asuntos que pouco a pouco os concellos imos asumindo como propios, non? E eu creo que hai que lembrar cousas que son importantes, non? E que onte nos lembraba Adolfo Alcalde, non? Cando estábamos falando desto. E que eu lembro que tamén aconteceu. As bibliotecas de Santiago no Nadal pecharon. Pecharon. Un servizo que é fundamental para os estudiantes. A ver, nós estamos asumindo cousas e asumímolas, pero as institucións tamén teñen que asumir as súas responsabilidades. A Universidade de Santiago non pode pechar as súas bibliotecas en pleno período de vísperas de exames. Eso non pode facelo. E iso tamén o temos que dicir. Porque, claro, parece que aquí quen non cumple o Concello, e o Concello o que está cumplindo demais, porque iso non é función propia do Concello, que facémolo e facémolo moi gustosos. A Consellería de Educación aquí ten espazos maravillosos para estudiar, dotados de mobiliario específico, dotados de redes. E ao mellor a Consellería de Educación tamén se tiña que plantexar abrir eses espazos para que podan ser utilizados para estudiar, que imagínome que moitos dos rapaces e rapazas que van á aula de estudio pois son rapaces e rapazas que están escolarizados en Rianxo. E iso tamén o temos que pensar e que reivindicar. A Consellería de Educación tamén ten unha responsabilidade con eses espazos. E ao mellor, pois efectivamente, tampouco custa moito que dispoña
non o sei, do espazo que sexa convinte. Aquí hai moitos edifizos, por sorte, moitos edifizos educativos que poden desempeñar esa función. Entón, nós imos mellorar isto, pero eu creo que tamén é importante que dende nós como corporación, como compañeiros e compañeiras, tamén valoremos os esforzos que o Concello está facendo en cousas que está ben que o fagamos, pero que outras administracións teñen moita máis responsabilidade e moita máis obriga e que non están atendendo ou non están atendendo de xeito debido, non? Entón, nós apoiamos a moción, sin duda, asumimos que temos que mellorar a regulación deso. Con que mecanismo? Pois exactamente co que se apunta ou con outro, co que se vexa máis adecuado, pero tamén reivindicamos os esforzos que os concellos, non o Concello de Rianxo, que os concellos en xeral están facendo para atender a cidadanía e son a veces esforzos que tiñan que facer outras administracións, non? Nada máis, e moitas gracias. Eu tamén quería mencionar no curto prazo tamén se deron instruccións para aumentar as tarxetas de acceso, co que van poñerse tamén en circulación máis tarxetas para que haxa unha segunda volta de peticións que vayan ali, non? Con independencia de que se traballe nunha app específica ou algún sistema que o mellore, pero no curto prazo xa se pediu que faciliten máis tarxetas para poder acceder, non? Logo, quero tamén lembrar o proxecto da aula de estudo que se tardou en habilitar aí, pero ten bastante máis tempo o proxecto que, a ver se o damos lanzado dentro das contratacións de plan de obras, porque hai un proxecto para, nos baixos das vivendas dos mestres, habilitar un espazo, pois probablemente o duplo ou triplo da capacidade do que estamos a falar. Este tamén nos vai servir, este sistema de ensaio do que está por vir, non? Tamén se vai instalar ali. Esperemos tamén que sexa un recinto que poidamos facer. Por iso é tan importante ás veces apoiar os plans de obras do POS, porque efectivamente ás veces veñen de mocións como pode ser esta, que en algún momento se atenden con propostas como o do plan de obras. En todo caso, xa digo, no curto prazo están a vir máis tarxetas e mentres estudiamos ese sistema que sirva e que valga para efectivamente detectar o uso real que está habendo da instalación, o uso real en tempo. Cando falábamos, eu creo que o tema de autoxestionado, autoxestionado é daquela maneira, ao final autoxestionado nos fixemos a aposta porque funcionara as 24 horas, ali pode ir agora alguén que non hai traballador do Concello, pero fora de horas, que é algo que eu creo que tamén é un esforzo tamén importante, pero que exixe diso. E, sobre todo, xa digo, agardamos, está dentro dos plans de obras da Diputación aprobados e dos que se poden executar, a ver se temos a sorte de que vai adiante canto antes a contratación dese espazo, porque creo que vai mellorar moito a instalación, non? En todo caso, pois xa digo, que no curto prazo, mediante un bando, sacarase, creo que son 50 tarxetas novas, para multiplicar, por así decirlo, as posibilidades dos rapaces, dos mozos, das mozas, de ir a este espazo. Pero, aínda así, efectivamente, se necesitará un pequeno sistema, habrá que dar con el para garantir, se está baleiro, que non estea tal. E iso habrá que establecer un sistema. Tamén lembro este último situación que se deu tamén en Renfe, donde tamén había un sistema de adquisición de bonos ocupando sitios que despois non se traduciu. Sí, pero iso foi cando empezaron a ver o funcionamento perverso do sistema, que nun primeiro momento collíanse, reservaba sitio, non había penalización, non había nada, e deixaban, e o que realmente quería ir, a persoa ou o viaxeiro que quería acceder, se encontraba con que estaba e non podía acceder xusto que quería viaxar nese día, nesa hora e nese asento, non? Entón, temos que buscar un sistema tamén que nos solucione esta situación. Pasamos á votación. Votos a favor?
por unanimidade. Ben, paso agora aos temas fora do orden do día ou toca apartado de rogos e preguntas? Sí, pero aparte deste, sigo con algo máis? Ben, bueno, pois, outro apartado dentro do orden do día era unha declaración que remitín aos voceiros, unha declaración institucional de unha declaración en favor de, un pouco de trasladar, eu trasladei ao voceiro de todos, non sei se o chegaches a ler, non tuveches acceso, Sara. Sí, Sara sí, Ayú tamén, Rianxo en Común tamén, PSOE tamén. Era unha declaración institucional que é breve e leo, que é referido á situación de vulneración dos dereitos de parlamentarios europeos en Palestina. Ben dicir o seguinte: o Pleno do Concello de Rianxo, que en moitas ocasións se ten manifestado en prol da paz e os dereitos humanos a nivel global e, en concreto, tamén solidarizándose coa situación de violencia e vulneración dos dereitos en Palestina, manifesta o rexeitamento a deportación por parte do Goberno de Israel dunha representante da Unión Europea dentro da delegación do Parlamento Europeo que dirixía esta terza feira a Palestina. A eurodeputada do BNG, Ana Miranda, entre a pasaxe foi expulsada polas autoridades de Israel. Nesta ocasión viaxaba como representante das institucións comunitarias, nomeadamente a Eurocámara, e contaba cunha autorización expresa tanto da Unión Europea como do propio Ministerio de Exteriores israelí. No marco desta visita programáranse diferentes xuntanzas diplomáticas e encontros sociais e políticos en relación ás políticas de reasentamento e demolicións que está a executar o Goberno israelí e que foron denunciadas en distintas resolucións do Parlamento e da ONU. Queremos instar, apartado 2, aos Parlamentos español e europeo a que se expresen de xeito contundente diante desta actitude beligerante contra os representantes lexítimos da Unión Europea, exercendo o seu papel político e que de maneira firme e contundente condenen estes feitos gravísimos e impropios de calquera país democrático. Esta declaración, votos a favor, queda aprobada por unanimidade. Ben, e pasamos a outro punto dentro do orden de fora da orde do día, moi sucintamente. Pasa a eles. Sí. Ben, traese fora do orden do día porque ainda estuveron chegando agora determinadas actuacións, é referido a un proxecto que temos aprobado no POS en varias ocasións no Concello, leva aprobado desde o 2019, entrou nunha diferentes fases de reformas, sobre todo a instancias de algunha administración que pedía determinados entronques diferentes coa tal. Traise porque non é unha aprobación, non hai unha modificación do proxecto, o proxecto chamase Pousada 1, basicamente a última modificación tiña que ver co entronque coa estrada, coa estrada AC305. Aproveitouse as obras que están facendo das aceiras da Xunta ali para reaxustar o proxecto, facer o necesario, por iso o proxecto non ten ningún tipo de modificación orzamentaria, nin ten tampouco ningún tipo de modificación de estrutura, nin das vivendas que van estar incluídas, nin de calqueira outra modificación, excepto, basicamente, ese entronque final coa rede de autoestradas. Trouxémolo porque pode facilitar a remisión e a aprobación e o, por así decirlo, despois das aprobacións que xa fixo a Deputación das modificacións, é o último que falta, se non me engano, para trasladarlle a Deputación a aprobación por parte do Pleno e que poida ser realizada esta obra licitada o máis asiña posible, para facilitar os prazos, para evitar máis demora, e tendo en conta, insisto, en que se trata dun proxecto xa aprobado en varias ocasións e que non sufriu
excepto modificacións a instancias de organismos, e polo que se trae con tanta premura, porque ainda se rematou estes días, de facer esta actuación. Non supón engadir máis diñeiro, non supón modificar trazado, vivendas, quero que quede un pouco clariño, simplemente se aproveitou pois, a situación de obras da Xunta na estrada para acondicionar e favorecer este obra. Por eso se trae. Non sei se a secretaria quere engadir algo ao respecto. Claro, que tuvemos preparado xo pola mañá, por eso non se pudo remitir antes. Entón, A urxencia votaste. votamos a urxencia e agora pasamos a debater o texto. Voceira de Cidadáns, Eu vou votar a favor. voceiro de Rianxo en Común. Grazas, alcalde. Nós tamén imos apoiar a proposta. Aproveito tamén o turno para, en relación ao tema antes tratado, pois, ademais co sentido do voto, tamén transmitirlle o noso apoio a Ana Miranda e, bueno, aproveitar tamén para dicir que, efectivamente, a señora Miranda non estaba, bueno, o mellor dito, estaba ali en cumprimento dunha misión oficial. Creo que, non sei se o día mesmo que recibimos a proposta de declaración, a señora Metsola, Roberta Metsola, presidenta do Parlamento, xa se posicionou, cando menos nas redes sociais, a respecto da cuestión, e, bueno, efectivamente, instamos ao Parlamento a que faga o propio e que se tomen as cartas pertinentes no asunto, e, volvendo á cuestión, insisto, nos vamos a apoiar. Voceira do Partido Socialista. Nós tamén apoiamos. Voceira do Partido Popular. Nós tamén apoiamos. O BNG apoia. Ben, eu sí que sai ese tema e efectivamente vin que hai unha declaración, eu por volver ao anterior, hai unha declaración do Parlamento Europeo. A min pareceme moi suaves as declaracións que se fan ás veces, contrástame, non? Con outras situacións pois fastidiadas, que parece que hai unha doble vara de medir en canto a modulación. Eu esperaba, por iso se emprega na declaración unha certa unha expresión de xeito contundente que vai máis alá da preocupación, entre comillas, que o que amosan ás veces, preocupámonos de que non deixen. Non. Eu pretendía que efectivamente haxa un pouco máis de contundencia, xa non o chamamento ao boicot que temos feito en algún pleno diante da situación de Israel, ou, claro, a situación agrávase porque hoxe sabíamos, ou onte, 11 persoas mortas por unha acción do exército israelí nun territorio que non é o seu, e que, bueno, é extensible tamén a outras situacións que tamén me pasman noutros países como o Sáhara invadido ou o Yemen ou outras situacións de violencia que hai outra vara de medir, desde logo. Ben, pasamos á votación. Votos a favor do proxecto. Queda aprobado. Ben, e por último, era xa tamén un pouco facendo fincapé nalgo que xa expresei antes de outro organismo ou outra declaración da propia FEMP de creación dunha rede española de cidades saudables, a adhesión a esta rede española de cidades saudables, tamén por aproveitar un pouco o pleno para iniciar canto antes os trámites. Cidades saudables. Sí. Sí. Por que non pon membros presentes os 16 e non pon 17? Ela é que está mal. Pois desta última, das... Constituídos 17, pero estades 16, porque un renunciou. Un dos dous, pero bueno, corríxense sobre a marcha. Ora sodes 16. Mentres non haxa un novo credencial de cada oposición, non? Non. Eu na acta cando recollo 11.
os que votastes hoxe. Si a proposta vai ser... Un renuncio. Bueno, non ha de ter problema. Ben. Ben, votamos a urxencia. Ben, a proposta vai á creación dunha rede española de cidades saudables. Esta é unha rede impulsada pola Federación Española de Municipios e Provincias dentro duns programas máis a nivel da Organización Mundial da Saúde. Falan dun xeito global da saúde amplos para a poboación. Están, evidentemente, todas as idades incluídas aquí, pero tamén pode entroncar con algunha medida que se favorece dentro da adhesión a outra rede que aprobamos na moción anterior. E ten os puntos que hai que o Pleno aprobe a adhesión de Rianxo a esa rede, cumprir os seus fines estatutarios, elaborar, que é un pouco un compromiso de elaborar un plan de saúde local, se digo, saúde na concepción máis ampla do termo, saúde que non só ten que ver con unha cidadanía con centros de saúde ou prestacións sanitarias, sino un entorno saludable, cumprir o apartado B coas obrigacións das normas que establece a Federación Española e esa organización da rede e realizar os trámites. O motivo da urxencia, basicamente hai un tema, e é que a adhesión a esta rede está abrindo determinadas posibilidades de subvención por parte da Unión Europea dentro do Plan de Resiliencia e é unha obrigación de algúns concellos para acceder a eses fondos onde están equipamentos deportivos, equipamentos de saúde, equipamentos de xogo, equipamentos de lecer, temas que teñen que ver nese sentido amplo, e por iso se trae para que automáticamente iniciemos os trámites, pero tamén poidamos traballar en prol de algún proxecto ou algún programa que o desenvolva e que poida ser subvencionado. Daí a urxencia e daí un pouco que haxe este pequeno traslado tan inmediato a esa rede, non? Entón, vou dar a palabra, voceira, neste caso, de Cidadáns. A ver, aquí a información é moi escueta, pero eu vou votar a favor. Ben, voceiro de Rianxo en Común. Grazas, alcalde. Bueno, efectivamente, se me permite tamén a frivolidade da comparación, o Parlamento Europeo adoece moitas veces de contundencia, pero tamén a Federación Española de Municipios e Provincias moitas veces nas súas declaracións adoece dunha certa fixación de obxectivos un pouco máis concreta, non? En todo caso, como tamén ese tipo de cuestións soen agochar outras que teñen que ver con este acceso a fondos públicos, o cual xa é de sobra justificativo para contar co apoio, polo menos do noso grupo, pois así será. Nada máis e moitas gracias. De acordo. Voceira do PSOE. A nós tamén parece-nos interesante, que formemos parte dese... Voceiro do Partido Popular. Nós tamén vamos a apoiar. Voceiro do BNG. Bueno, pois votos a favor. Queda aprobada tamén esta actuación. Ben, e pasamos xa ao apartado de rogos e preguntas. Voceira de Cidadáns. Mira, en canto a rogos, revisar as táboas da Ponte do Paseo. Hai moitas táboas soltas, así como arranxar un cacho de barandilla que está estropeada. E tamén tapar certas partes nas que faltan lousas, que algunhas cadran xusto onde está un punto de luz que non vai. En vistas de que o civismo, a apelación ao civismo non fai nada, pois intentar multar e tratar de evadir mediante multas aos propietarios dos cans e que recollan as súas deposicións, porque hai veces que o paseo marítimo e certas zonas de Rianxo están intransitables. E despois, en canto a preguntas, acabaremos a legislatura sen orzamentos e sen a aprobación do PEXON? E xa está listo o plan de luminarias, porque de ser así, no paseo segue habendo puntos nos que seguen a funcionar. E tras poñelo moitas veces por rogos, vou non facer por pregunta. Cando se vai arranxar a pista que vai dende o Burato ata Té? Porque no seu paso polas barreiras está intransitable. Hai máis baches que asfalto.
Nada máis, moitas grazas. Grazas, alcalde, non pasa nada. Nos, bueno, temos unha serie de errogos que formularemos por escrito, únicamente unha cuestión relativa, bueno, que tamén a podemos formular desa maneira, pero queremos poñer aquí, dado que non se produxo debate noutro sentido, pois queremos poñer aquí tamén para que quede constancia e para que quen nos poida ver, pois tamén teña unha explicación ao respecto, non? Como falamos, a empresa que viña executando o servizo de recollida de lixo deixou de facelo, a partir de agora vai non facer outra empresa. Entón, bueno, queríamos un pouco que explicara un pouco esta transición e, basicamente, ou en concreto tamén, si isto vai supoñer algún tipo de incremento para as arcas municipais, asumindo que non así para os usuarios. Nada máis e moitas grazas. Perdón, dous rogos que facer. Parece ser que o monitor da piscina, monitora, que atende nenos especiales con minusvalía, está de baixa. Pídese un sustituto para que eses nenos poidan seguir facendo uso da piscina, que para eles é moi necesario. E outro dos rogos é revisar e bachear as distintas pistas do Concello, que despois das choivas xa non son tan pequenos os baches que presentan. Nada máis, moitas gracias. no que atinxe as licitacións todas. É unha persoa ademais familiarizada co proceso de licitación e o manexo das ferramentas que hoxe en día están coas licitacións públicas e está mans a obra. Hoxe mesmo lanzaba a licitación futura para que se poida comenzar o proceso para o arranxo do pabillón, da cuberta, que estaba incluído dentro do POS, e onte mesmo asinábamos dous contratos despois do proceso de licitación. Un é Quintáns, o saneamento e abastecemento de Quintáns, máis o asfaltado posterior de toda a aldea, e tamén a rede de Corques, rede de abastecemento de Corques, até entroncar co AC 305, a estrada autonómica. É dicir, que prácticamente se vai cubrir xa todo o traxecto desde o depósito de Taragoña, realizado esta obra en Corques, hasta chegar ao entronque da
na estrada. É importante porque o abastecemento, por así decirlo, de toda a zona de Taragoña, Outeiro, Casilla, etc., vaise realizar desde ese depósito de Taragoña. Entón, dentro da planificación, aínda que non só é importante para o que é Corques en sí, que o teñen demandado moitas veces os veciños, sino que ten tamén unha certa trascendencia no que é o planeamento da rede xeral de abastecemento de toda a recta que vai, toda a recta do Araño, pero tamén desde Taragoña, que prácticamente quedaría cuberta pois en boa medida. O plan de luminarias, hai varias actuacións que teñen que ver unha parte para intentar realizar o que é o acabado do conxunto do Concello, pero en previsión xa se fixeran dúas actuacións anteriores. Unha foi aprobar un proxecto para unha serie de farolas do paseo marítimo, é algo que ademais tamén desde a Concellería dentro destes proxectos, pingas de auga, mellora de luz, pingas de luz e da mellora en xeral da seguridade no paseo se ten feito, pois un pouco está dentro das obras que poden licitar unha intervención de luminarias dentro do paseo marítimo para cambiar a LED e mellorar un pouco a situación da zona. E hai un segundo tramo que está incluído dentro doutro proxecto tamén, dunha subvención que se volveu solicitar á Xunta de equipamentos municipais. É dicir, se está intentando, ou ben no xeral, ou ben por tramos concretos, ir facendo as melloras do paseo marítimo, ir o máis asiña posible en facer as melloras. Cando foi da actuación de que se pasou o colector ao longo de todo o paseo marítimo, xa con certa prudencia tamén fixemos unha solicitude que foi atendida de instalar puntos de luz intermedios, é dicir, hai conexións xa existentes en puntos intermedios, se se fixen ben, cando vayan, sobre todo neste primeiro tramo que se reformou, entre farola e farola, que están a unha distancia, hai uns pequenos redondeles, uns círculos que son preinstalación para poder multiplicar as luminarias, en caso de que sexa necesario ou que poidamos facelo. É dicir, que intentaremos facelo o máis asiña posible. Falábamos do tema do orzamento, estáse por parte da interventora rematando a proposta, creo que xa ten un borrador, e será cousa de días que podamos abordalo en función un pouco do resultado que dé ese borrador e do tempo que haxa para poñelo en funcionamento. Tamén non lle quero enganar que estamos mes de febreiro, con este pleno quedan apenas marzo e abril antes de que entremos nunha dinámica totalmente distinta. Eu creo que en maio, se non me engano, é un pleno xa quedamos en funcións. Entón, que nos quedan 2 meses de plenos para aprobar cousas, entre elas o que mencionaba, tanto o plan xeral, que eu espero poder facer algo alrededor del e traelo, tanto como o orzamento, en función un pouco do ritmo que poida ter desde o departamento. Facía referencia, non me esquecindo, o tema da empresa do lixo, e o outro, tomo nota destas peticións que se realizan dos propietarios dos cans, efectivamente, pois non haberá máis que pedir seguir con esa multa. A verdade non é que haxa que facer unha campaña adicional, senón que a instrucción que hai por parte da Policía Local é que se cacha alguén lle poña unha sanción. De feito, algunha sempre houbo, que decir, non hai que alentalos ou facer votos especiais para nada. É dicir, a idea é que se os collen, pois o problema é a problemática que é coller ao propietario coas mans na masa, é dicir, vou explicarlo de outra maneira, pois máis así. Co que ten que ver coa empresa do lixo, hoxe mesmo tiven unha xuntanza cos traballadores para un pouco informarlles do que hai, por tanto está bastante fresca un pouco a explicación. O asunto surxiu que anticipou o remate da contratación, a empresa que se encargaba
da xestión do lixo, por temas de xubilación e particulares do empresario, manifestou que non iba seguir, que canto antes, pois que quería abandonar a xestión do lixo por parte da súa empresa. A idea era podelo acompasar coa preparación dos pregos, pero non houbo maneira de que empezase de que demorase máis a súa vontade de deixalo. Daí que se fose, como informei na Xunta de Portavoces, a realizar un proceso simultáneo de buscar unha empresa que de aquí a que estean os pregos disponibles, o estudo que previo necesario para o que é a xestión do lixo, que haxa unha empresa que garanta, sobre todo, unha cousa: a continuidade dos traballadores, é unha das cousas que máis nos preocupaba, e, podendo ser, cousa que tamén nos ratificaron, pois tamén algún tipo de mellora laboral para os traballadores, é dicir, que sexan uns traballadores que van ter a súa continuidade coa actual empresa e que tamén nos propios pregos futuros, de ser o caso, tamén estaría garantida a súa continuidade. Entón, esta empresa vai prestar o servizo nas mesmas condicións de horarios que até o de agora, as mesmas condicións de rutas, as mesmas condicións de servizo, podendo ser mellorando algunhas prestacións que até agora non tiñamos, limpeza de contedores, por exemplo, que non se estaba realizando da maneira tan solvente como nos gustaría, con vehículos moito máis modernizados, con vehículos tamén un pouco adaptados tamén á realidade. Isto tuvemos que buscar, pois, en apenas, por eso fomos intentar buscar alguén que nos garantir estas prestacións no curto prazo, mentras se está traballando nos pregos e no estudo de xestión do lixo. Un estudo que, tal como tamén no anterior pleno a suxestión do seu compañeiro, falara de incluir a posibilidade de que tamén se estude a posible municipalización do servizo dentro dese estudo global antes de sacar os pregos, con todas as dificultades que estea, pero que ao menos estea sobre a mesa ese estudo, eses pregos e esa contratación, ou pase ao Concello. Haberá que estudar os pros e os contra, a situación tamén para os propios traballadores, porque pasarían a formar parte deste tal, ou incluso a importante inversión que supón dispoñer. Nos necesitamos alo menos 2 vehículos para o que é a xestión do lixo diaria, unha situación que se vai complementar ademais coa necesidade deste ano de ter un contedor a maiores e unha recollida diferenciada a maiores no que chaman o contedor castaño, o contedor que vai entrar a funcionar e que temos adquirido tamén un importante volume de contedores tamén para poñer en circulación. E haberá que abordar todo. Se se xestiona de maneira directa, se se xestiona de maneira indirecta, se xestiona a parte o lixo orgánico, o contedor novo marrón, por outra parte o amarelo, papel e vidro, etcétera, etcétera. Todo iso terá que poñerse sobre a mesa, estudalo e tomar as decisións oportunas ao respecto. No curto prazo, xa que se marcha unha empresa, queríamos garantir que houvese esa prestación que non nos deixara, por así decirlo, en precario meses e meses, mentras se adopta o concurso ou algún outro tipo de decisión, pero queríamoslo facer tamén co desexo de que os traballadores, cousa que así acontece, están todos incorporados, a todos se propiciou reunións que entendemos que hai unha sensación de mellora importante na xestión das súas vacacións, dos días libres, do equipamento, de incluso pagar a maiores os festivos, os sábados, as recollidas extraordinarias, etcétera, etcétera, cousa que até agora non tiñan. E a idea é facelo iso, de momento, con orzamento municipal. Estáse, dentro deste novo orzamento, sí que está incluída esa nova prestación. Claro, cada vez vai costar máis, e a incorporación dun contedor castaño pois supón algo máis, e a melloras laborais tal, todo iso pois
hai que barallar sempre, ata a día de hoxe, de momento vai ir sobre o orzamento municipal, pero os pregos sí que van abordar pois, os custes reais para que tamén tomemos ou tomen as decisións oportunas de que facer cunha xestión que vai ser máis cara e cuns investimentos que van ser máis caros. Comprar 2 camións para a recollida do que hai supoñen pois, 200, 300 ou 400.000 euros, probablemente máis cerca dos 400 que dos 200. 400.000 euros é unha cantidad tremendamente importante, iso hai que repercutilo de alguna maneira en algún sitio. Ben sexa orzamento municipal, que ven de onde ven, e ben sexa con novas, coa propia prestación, ou etcétera, etcétera. As contas non son difíciles nese sentido de votar. No curto prazo non se tomou ninguna medida de suba de nada, pero no medio prazo haberá que establecer, unha vez se toman as decisións de cara a onde queremos ir na recollida de lixo e das súas prestacións, algunha medida hai que tomar nese sentido, non? Que non anticipo, evidentemente, porque o dirá o estudo e o dirán pois, vostedes, e probablemente incluso dirano os que pasedes a formar parte da nova corporación municipal, porque o estudo e o traballo ese seguramente se demore aínda algúns meses. Non queríamos deixarlle a pataca quente no inmediato ou un perigo de recollida, sino que as persoas que se incorporen ao goberno se encontrarán que hai unha empresa solvente, neste caso Coregal, tamén unha aposta por unha empresa de inserción social para que de momento leve a cabo esta actuación. Vale? E que non colla de sorpresa ingreso na corporación e conflito co lixo. Non se vai producir iso. Vai seguir mantendo hasta que decidan estudar os pregos e facer a nova contratación. Ou adoten a decisión de municipalizar a vista pois, dos datos, dos números ou da vontade política que poidan ter. Vale. Veña, moitas grazas. Falta o da piscina. Sí, pero como é un rogo, voullo trasladar, porque entendo que, efectivamente, é algo principal e que se recupere esa figura, oxalá non sexa unha tal. Aí hai, incluso tamén, unha colaboración municipal, pois nós tamén financiamos fora do que é a piscina, fora non, pero dentro da piscina hai unha persoa que o Concello estaba financiando unha praza para unha prestación a maiores dunha determinada persoa con gran discapacidade, que viña grazas ao que o Concello a maiores financiaba especificamente esa atención. E eu creo que por iso hai vontade de que se exixe esa prestación e de que se recupere canto antes o sentido diso, non? Ademais, claro, sendo unha piscina que está funcionando, ao final non temos piscina en Boiro funcionando, leva varios anos sin funcionar, en Padrón creo que está na mesma situación, a Pobra tambalea, entón a piscina para nadar, de momento, na comarca, ás veces temos que ir a outros sitios para outras cousas, pero para nadar hai que vir a Rianxo, de momento, que tamén fala ben da nosa xestión deportiva. Vale, veña, gracias.